Bo día, compañeiras e compañeiros da corporación, medios, persoal desta casa e persoas que estades seguindo o pleno tanto presencialmente como telemáticamente. Ben, imos a comezar co orde do día deste pleno ordinario e o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión ordinaria celebrada a 31 de marzo de 2026. Paso a palabra ao señor secretario. Ben, procedemos á votación. Queda aprobada por unanimidade a acta. Ben, pasamos á parte resolutiva, que no punto número 2 é a proposta de aprobación da adhesión da Deputación Provincial ao convenio entre a Axencia de Administración Tributaria e a Federación Española de Municipios de Provincias para a recadación en vía de prema dos recursos de dereito público das corporacións locais. Paso a palabra ao señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Neste caso non hai debate, procedemos á votación do punto. Queda aprobado por unanimidade o punto número 2 da parte resolutiva e pasamos ao punto número 3, que é a proposta de aprobación da aceptación da delegación de competencias de recadación en período executivo das tasas liquidadas polo Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamentos en favor da Deputación de Lugo. Paso a palabra, señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención de señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Pasolle a palabra a Pilar García Porto. Moitas gracias, señora presidenta. Moi bo día a todos e a todas. Ben, o asunto, tal e como o seu título indica na proposta, é levar a cabo a aceptación da delegación de competencias da recaudación únicamente en período executivo das tasas que liquida o Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamentos na Deputación Provincial de Lugo. Trátase de delegar estas competencias de xestión, inspección e recaudación, como acabo de indicar, só en período executivo das tasas mencionadas. Por qué? Pois porque é competencia das entidades locais a xestión da recaudación e inspección dos seus tributos propios e, polo tanto, podémolo prestar tamén, tal e como acontece cos concellos, en favor destas administracións. O mesmo de xeito similar se faría co Consorcio de Bombeiros, conseguindo así optimizar recursos e non duplicar esforzos. Nada máis. Moitas gracias. Paso a palabra a don Efrén Castro. Dani, perdón. Sí. Antonio Meijide. Moitas gracias, presidenta. Estando de acordo no fondo do que tratamos nesta proposta de goberno, evidentemente, para eso de estar os servicios da Diputación tamén, evidentemente, para ir nesa vía de apremio ou de execución cando sexa necesario para a recadación do consorcio como parte da propia Diputación. Pero sí que queríamos aproveitar esta moción, anunciando evidentemente que vamos a votar a favor ou estar de acordo co que aquí se propón, pero sí aproveitar que se fala do Consorcio de Bomberos e que se fala tamén do cobro das tasas para facer unha reflexión aquí en alto e para ver se isto pode calar dentro da presidencia da Diputación e facer cambiar algunha cousa agora a hora da tramitación ordinaria de certos cobros deste consorcio. Detectamos nas últimas datas un sinfín
Pensei que me cortara, Presidenta, nada. Detectamos nas últimas datas unha serie de notificacións ou de envío de recibos a particulares que nos están preocupando bastante, sobre todo pola extemporaneidade dos cobros destes recibos, recibos en moitos casos por actuacións de fai máis de 2 anos, moitos deles vinculados ás velutinas, ao retirada de niños de velutinas, que ademais veñen froito tamén de chamadas de veciños que nada teñen que ver cos que despois lles pasan a cobro dentro do consorcio, ou chamadas de persoas que nada teñen que ver co que despois queren que pague esa actuación ou envían o cobro a actuación ao propio consorcio, e incluso esa extemporaneidade provoca tamén problemas no cobro a través dos seguros. Hai liquidacións que se enviaron con casi 3 anos desde que se prestou o servicio, e despois iso fai imposible que se lle poida repercutir ese coste ao seguro que poidas ter contratado na túa vivenda, no teu negocio ou o teu propio vehículo. Por tanto, é importante pedir diligencia na emisión destes recibos por parte do consorcio e, sobre todo, non liquidar os particulares que non chaman para ningún destes servicios, non liquidarlle esos custes. Se eu non chamei para a retirada dun niño de velutinas, non é lógico que me manden un recibo de 300 euros pola retirada dun niño que eu non chamei. Isto parece que cae de caixón. E tampouco parece de recibo que esta administración, que a Diputación Provincial, que é un ente que debe estar para colaborar cos concellos, este enviando liquidacións tamén nas últimas datas a concellos desta provincia por actuacións que fan nos seus municipios. Xa non parece de recibo que se lles este cobrando entre administracións que deberían estar unhas para colaborar coas outras, senón que, ademais, se lles está cobrando a veces por actuar en propias estradas provinciais. Chegaron recibos de cobro a concellos desta provincia por actuacións do Consorcio de Bombeiros en vías provinciais. Non parece de recibo que cando van os bomberos da Diputación, do Consorcio Provincial de Bomberos, a facer unha actuación a unha estrada da Diputación Provincial, o que teña que pagar a factura sexa o Concello de turno. E iso está pasando. Ou eso, polo menos, esas liquidacións están chegando. Por tanto, facer esa reflexión agora de emitir esa serie de recibos ou de cobros que non se sigan repetindo esta serie de incidentes ou de problemas que entendemos que non se deberían ter realizado. Dito isto ademais acabou xa en varios casos ante a Valedora do Pobo incluso. Unha vez feita esta reflexión e esperando que sirva de algo, pois anunciar tamén o noso voto a favor, porque en canto a xestión, evidentemente, consideramos que o Servicio de Recaudación debe facela. Moitas gracias. Señora García Porto. Todas as reflexións son de agradecer, señora Meijide, por suposto as aportacións, pero, bueno, vostede non deixa de sorprendernos. Primeiro, chamalle emoción a isto, que non é. É unha proposta, si dixo na primeira intervención. A continuación, di que está de acordo no fondo, pero empeza a cuestionar unha serie de cousas que non teñen absolutamente nada que ver con esta proposta que ven hoxe a pleno. E, ademais, vostedes, o Partido Popular, ten representación no Consorcio de Bombeiros, participan das decisións do Consorcio de Bombeiros e avalánas. Polo tanto, eu convido a que máis alá de vir a buscar aquí minutiños de gloria se dedique a traballar no seu do seu partido, que boa falta lles fai. Que boa falta lles fai, señora Meijide, e que traballen no seu do seu partido para que esas propostas veñan polo cauce que teñen que vir o Consorcio de Bombeiros. Polo tanto, limítese as súas funcións como deputado provincial, que lle iría moitísimo mellor e sería moitísimo máis constructivo para a provincia de Lugo, porque os seus minutos de gloria, desgraciadamente, os veciños e as veciñas da provincia non lle escunden. Ven aquí a falar das velutinas. Bueno, os bombeiros, efectivamente, teñen retirado velutinas, pero non vamos a deixar, porque todos sabemos, quen debería de estar facendo as funcións de retirada, verdad, señora Meijide? E a quen lle corresponde. Polo tanto, eu entendo que vostede teña que intentar apuntarse tantos, pero neste caso o órgano de participación, o pleno de consorcio e as diferentes comisións teñen representación do seu partido porque forman parte dese consorcio ao 50%. Polo tanto, en igualdade, en equidade coa Deputación de Lugo. Señora Meijide. Faltaría máis, señora Porto, que seña vostede a que me teña que dicir de que teño ou non teño que falar exercendo de portavoz deste grupo. Faltaría máis que vostede poña en dúbida que non se poida falar das actuacións do Consorcio de Bomberos nunha proposta de goberno que trata sobre o Consorcio de Bomberos. Faltaría máis que no salón de plenos desta institución non se poida falar dunha entidade que pertence a esta institución. O que quere? Controlar vostede todo.
pero que vai a dar leccións ou tutelar absolutamente todo o que se fale. Mira, aquí vostede atenda a dar opinión do seu partido ou do seu grupo político ou do seu goberno. E eu non o vou censurar. Pero que falamos os demais, deixenos absoluta liberdade, digo eu. Ou non respetan a liberdade xa. Non respetan a liberdade, señora Porto. Eu hoxe aquí falei do Consorcio de Bomberos, das liquidacións que están mandando o Consorcio de Bomberos, do cal formamos parte esta institución, do cal formamos parte estes compañeiros que aquí lle falan. Moléstalle que falemos? Ten añoranza de outros regímenes nos que non se podía falar? Ten añoranza de outras épocas? Vamos a falar. Hoxe estou falando das liquidacións que están enviando o Consorcio de Bomberos a veciños por danos que lles causou, por exemplo, esta Diputación. Falo de Mondoñedo. Os cales lle inundaron unha casa a un señor e lle enviaron unha liquidación para cobrarlle os daños que lle causaron vostedes. Falo de liquidacións que chegaron ao Concello de Xove a veciños que non chamaron ao Consorcio de Bomberos e se encontraron con recibos de máis de 300 euros. Falo de liquidacións que chegaron a outros concellos con 3 anos de retraso por actuacións que fixeron nunha vivenda e que non poden cargar o seu seguro porque tardaron 3 anos en mandar un recibo. Falo de actuacións que chegaron a concellos desta provincia por actuacións que se fixeron en estradas provinciais chamadas non sei por quen e que pretenden que pague os concellos. Falo de que o Consorcio Provincial de Bomberos está emitindo recibos de forma, cando menos, mellorable, por non decir de outra cousa. Moléstalle que na Diputación Provincial de Lugo, que é un dos titulares, un dos integrantes do Consorcio de Bomberos, falemos do Consorcio de Bombeiros, nunha proposta de goberno que trata do Consorcio de Bomberos. Moléstalles eso? Vostede o mellor é que ten añoranza de outros momentos, de verdad, señora Porto. O tono non me está gustando nada, non me está gustando nada. Percibo un certo nerviosismo, unha certa tensión, que non está aportando absolutamente nada o vou facer deste goberno. Dedíquese un pouquiño máis a traballar e menos a decirnos aos demais os que temos que facer. Señora García Porto. Agradezcolle infinitamente os consellos, señora Meijide. Non é necesario irritarse, nerviosismo non hai ningún, simplemente a min o que me gustaría é que vostede non veña aquí simplemente a buscar minutos ou segundos de gloria, senón que veña aquí a ceñerse aos asuntos que estamos debatindo. E insisto, vostedes no Consorcio de Bombeiros, como forza política, teñen a representación co 50%. Polo tanto, tamén deben de facerse mirar estas cuestións, porque o modelo de xestión dos consorcios de bombeiros tamén depende da Xunta de Galicia no 50%. De todas formas, hoxe o único que vimos a aprobar aquí é a aceptación desa delegación de competencias de recaudación no período executivo das tasas que se liquidan por parte do consorcio para que se faga dende a Deputación de Lugo. Para que, como dixen antes, para optimizar recursos e non duplicar esforzos. Todo o demais é palla neste debate. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación deste punto. Queda aprobado por unanimidade o asunto número 3. E pasamos para o asunto número 4, que é unha proposta de goberno da Deputación de Lugo para reclamar á Xunta de Galicia medidas urxentes para evitar a forte baixada de precios do leite en orixe das ganderías da provincia de Lugo. Paso a palabra ao señor Daniel García. Dictamen, secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Agora sí, señor García. Bo día a todos e a todas. Moitas grazas, señora presidenta. Dende o Grupo Provincial do BNG na Deputación de Lugo compartimos as xustas e lexítimas reivindicacións e protestas das últimas semanas por parte dos gandeiros e gandeiras da nosa provincia. O pasado 31 de marzo
rematou a vixencia das anteriores contratos de suministración do leite entre os produtores e as industrias lácteas, as cales están realizando ofertas á baixa nas propostas de renovación deses contratos, con descensos que supoñen unha baixada entre 4 e 9 céntimos por litro con respecto aos contratos anteriores. Isto constitúe un auténtico despropósito, un atraco a man armada. Galiza achega case a metade da produción de leite de todo o Estado español, mais sofre este fraude tolerado pola Xunta de Galicia da Lei da Cadea Alimentaria. O artigo 9 desta lei é sistemáticamente incumprido. A Xunta de Galicia permite que a industria impoña contratos que ignoran o incremento real do IPC, cos precios disparados pola guerra de Irán, que están obligando de novo aos nosos produtores e produtoras primarias a vender por debaixo dos custes de produción. Esta situación vulnera a Lei de Cadea Alimentaria, amparada pola Xunta de Galicia, que se coloca novamente de perfil e trata de botar balóns fora ao Goberno do Estado, mentras deixa entrar no país cisternas de leite importadas polas industrias dende Francia e Portugal. A parálise da Xunta de Galiza oculta en realidade, como sempre, unha toma de partido pola industria. Reducen a súa actividade a registrar as queixas do sector, mentres permiten o desmantelamento do tecido productivo demográfico do país. Un dato que define a xestión do Partido Popular. Nos últimos 17 anos de goberno do Partido Popular pecharon na provincia de Lugo máis de 4.000 explotacións gandeiras de leite. A día de hoxe apenas contamos con 2.000 explotacións leiteiras en Lugo, cun descenso especialmente marcado nos peches das explotacións dos estratos de menor produción, que se corresponden coas explotacións familiares, as cales axudan a fixar población, reducir o risco de lumes e manter o territorio do interior e montaña lucense. Só durante o 2025 pecharon 314 granxas de leite en toda Galiza. E isto non é froito de casualidade. As axudas á incorporación de mozos e mozas no ano 2025 aínda están sen resolver e os plans de mellora 2024 aprobáronse deixando fora a máis do 70% das gandarías solicitantes. Os grandes titulares nos xornais das políticas de desenvolvemento rural do Partido Popular ao fronte da Xunta de Galicia provocaron que hoxe en día só 3 de cada 100 gandeiros galegos teña menos de 30 anos. O relevo xeracional, polo tanto, está comprometido. Quen se vai incorporar á actividade agraria cando as axudas que xestiona a Xunta con fondos europeos obligan a hipotecarse a niveis inasumibles cos actuais precios dos produtos alimentarios, que non chega nin para asumir os custes. A Xunta xa non busca héroes nin heroínas entre a mocidade, e o que está comprometendo é a viabilidade económica e de continuidade de moitas das recentes incorporacións de persoas novas. O recente informe Ardán, correspondente ao 2025, ratifica que a economía lucense depende do noso sector primario, pero a actual situación de prezos coloca en serio risco de supervivencia a curto e medio plazo a todo o sector primario produtor de leite. E isto é totalmente inasumible. Moitas grazas. Señor Arias. Bos días. Pois, ben, se no pasado pleno que xa houve un debate aquí referente ás axudas ao sector primario, ao sector lácteo, e sobre todo á carne, ao sector lácteo debido á guerra de Irán provocada por unha baixada de precios, pois algunhas persoas dirían que iban a estar as axudas publicadas e todo eso. Isto vai pasar como na guerra de Ucraína, que Feijóo marchou para Madrid, aínda non se publicaron hoxe, pois ben, agora casi está a suceder o mesmo. Se o Estado español son axudas directas ao gasóleo, que van ser coa subvención do gasóleo transferidas pola PAC, pois as da Xunta supoño que hasta terán unha tramitación difícil. Todo isto sucederá así. Pero ainda a día de hoxe nin se publicou unha axuda, pero este é o pouco interés e a pouca importancia que o Partido Popular de Galicia e o Goberno galego lle dá ao sector leiteiro. Estamos, como di o compañeiro Dani, acaba de facer unha intervención falando de 4, 8 céntimos, incluso hasta 11 céntimos. Pero é unha doble vara de medir, porque as explotacións grandes, as que se di que son as que máis van a sufrir esta baixada, pois despois reciben unha prima por cantidade, co cual incluso as máis prexudicadas son aquelas medianas explotacións
e pequenas que vertebran o territorio, que axudan a fijar población, que son as que se suxetan máis ben ao campo. Pois o Partido Popular de Galicia, co señor Rueda á cabeza, non move ficha para axudar o sector lácteo nin o sector gandeiro. Eu casi teño datos que non os podo confirmar, pero incluso algunha empresa destas grandes de leite que venden o mellor preto de 8, 10.000, 15.000 litros diarios, pois chegaron a cabrearse e chegaron a facer, non sei, negocios con algo do oscurantismo, vinculadas a algún membro do goberno galego, explotacións vinculadas a algún membro con cargos na Xunta de Galicia, pois chegan a negociar esas primas por cantidade, co cual, despois de estar hasta en grupos de WhatsApp, donde se publican os acordos e firmados, pois agora non están oscuros. Deron marcha atrás, seguro que recibe unha boa prima por cantidade e os demais que se jodan. Eu creo que eso está moi claro. As verdadeiras perxudicadas son as medianas e pequenas explotacións, as grandes reciben unha prima por cantidade e algún quixera saber eu se en vez de 8 céntimos das grandes, pois ao mellor ten unha baixada na máis que de 2 céntimos. Co cual, oscurantismo, pouca transparencia. Ademais, son persoas que publican claramente por aí nas redes sociales, hasta fai pouco, e incluso en varios discursos, que as pequenas e medianas explotacións deste país deberían de desaparecer. Esa é a mensaxe desas persoas e dos que manexan as grandes explotacións. Pois ben, a Xunta de Galicia non move ficha, non reúne a mesa do sector leiteiro, non se xunta para poder arreglar un problema grave que afecta a moitas explotacións, que é unha parte moi positiva de emprego na provincia de Lugo, tanto directo como indirecto, é aquela frase que din sempre que o leite sube solo, cando vai ben é mérito da Xunta de Galicia, dun goberno do PP ausente de todos os problemas do país, en calquer momento. Nin as axudas de Ucrania chegaron, nin chegan as axudas da guerra de Donald Trump, que, por certo, unha guerra amparada polo Partido Popular. Pero, bueno, ali é un país duro, é como China, non? Que Pedro Sánchez viaxa a un país comunista e Rueda debe levar alá 4 días ou unha semana de viaxe. Pois isto é o Partido Popular, o interés que ten polo agro galego. O interés ningún, cero. Porque se nos tocaba en algún momento, xa normalmente nombran a aquelas persoas que pouco interés teñen coa agricultura. Eu só recordo un conselleiro con algo de capacidade no sector agrario, que era Tomás Pérez Vidal, falecido, porque normalmente solían meter a persoas que nada tiñan que ver co mundo rural nin co mundo agrario. En 40 anos de goberno, simplemente facer unha mención, cando nombraban a Romai Becaría, que era médico, pois entonces mal vamos. O sector agrario non lle importa para nada ao Partido Popular. Vostedes desfilan en contra de Mercosur e despois traicionan os gandeiros, unha tras doutra. Por certo, parte desas traicións vense agora no Concello de Lugo, coas mesmas persoas. Nada máis. Por segundo turno. Señor Salgueiro. José María. Gracias, señora presidenta. Moi bons días a todos e a todas. Gracias tamén ao señor Arias por darnos esta clase de xeopolítica da guerra que tantos coñecementos aporta e tanta riqueza cultural nos dá a todos para saber un pouco máis da situación xeopolítica a nivel internacional. Ben, falando un pouco da moción, que é o que nos trae aquí, estamos de acordo no que pon a exposición de motivos, basicamente respecto ao diagnóstico da situación actual e da importancia do sector lácteo tanto para Galicia, pero especialmente para a provincia de Lugo. A rebaixa imposta nos novos contratos lácteos de 8 céntimos por litro supón un recorte dos ingresos de uns 186 millóns de euros. No caso dunha explotación media de 450.000 litros de produción ao ano provocará unha caída das rentas da granxa de uns 27.000 euros ao ano. A baixa destes precios produce ademais nun contexto de encarecemento de custes para os gandeiros polo conflito de Oriente Medio que se estima nuns 6 céntimos por litro, contabilizando subidas do 45% no gasoil, 30% nos fertilizantes ou 15% nos servicios agrarios. O que nos sorprende é que na súa moción só aparecen peticións á Xunta de Galicia, responsabilizando de todo, como é habitual neste salón. Por certo, con peticións que neste momento xa se están realizando, moitas delas.
é que non figure ningunha soa alusión ao papel do Goberno central, sobre todo tendo en conta que todos os sectores centrais sindicais son coñecedoras da responsabilidade deste Goberno central. Isto no que se traduce é que o que buscan aquí neste momento é un titular para tentar confundir a cidadanía exclusivamente con fins partidistas en lugar de arrimar o hombro, que é o que se necesita deste momento para buscar unha mellora na situación. Deberían saber, ao mesmo tempo, que a Mesa Sectorial do Leite é un órgano de coordinación e diálogo do sector lácteo en España, dependente do Goberno de España, polo que ningunha comunidade autónoma pode convocar a Mesa Sectorial do Leite no seu territorio. Isto deberían ser coñecedores. É unha das peticións que fan aquí e que nos vai impedir votar a favor desta moción. A Xunta de Galicia é consciente da situación actual do sector leiteiro e está cara un dos gandeiros. Dende mediados do mes de marzo está a manter unha ampla rolda de contactos con todos os axentes do sector. A Xunta de Galicia, ademais, reforza os controis para verificar que se cumple normativa e asignatura destes contratos e impulsa accións para vixiar a trazabilidade do leite, exixindo tamén a colaboración do Goberno de España en numerosas ocasións. Hai uns días, a Xunta mantivo un encontro con a SAGA e Unións Agrarias e acordouse presentar ante o Goberno de España un documento conxunto para exixir, unha vez máis, melloras na Lei de Cadea Alimentaria, que é unha lei estatal, por si non saben tampouco, para protexer aos produtores. Neste sentido, pídense dúas cousas importantes. Primeiro, que se introduzan modificacións de cara a blindar que o leite non quede sin recollida no caso de non chegar a un acordo nestes contratos antes da data de inicio das entregas. E segundo, para defender que gandeiros, industria e a propia administración dispuñan dun indicador claro sobre que calcular eses costes de produción, que, segundo a lei, teñen que garantir que non se venda a perdas. Por outra banda, sorprende a actitude do Goberno de España, que segue falando de estabilidade no sector, cando é evidente a difícil situación que afrontan neste intre os produtores, marcada por esa baixa nas ofertas da industria e un incremento dos custes da produción pola inestabilidade internacional. A Xunta de Galicia insta unha vez máis ao Goberno de España a que actúe con contundencia para facer cumplir a normativa e defender os gandeiros. A Xunta de Galicia seguirá actuando e remitirá á Comisión Galega da Competencia, no seu caso, as autoridades nacionais deste mesmo ámbito, se é necesario, calquera irregularidade que se detecte tanto sobre os contratos como sobre a entrada de leite de outros países. Hai que lembrar que por estes motivos xa se abriron máis de 20 expedientes. Ademais, a Xunta de Galicia está a traballar na creación dun observatorio de precios agrarios que terá como obxectivo mellorar a análise da evolución dos precios nos principais sectores agroalimentarios, reforzando a transparencia e a capacidade de resposta do sector ante os posibles impactos dos cambios nos mercados internacionais. Con esta iniciativa, a Xunta de Galicia busca dotarse dunha ferramenta de análise continua que permita anticipar tendencias do mercado e apoiar, ao mesmo tempo, a competitividade do sector agrario galego nun contexto de maior apertura comercial. Moitas gracias. Señor García. Ben, é curioso ver como os precios do leite varían moito máis en Galiza que no resto do Estado. Mesmo agora, que a nosa baixada superou os 8 céntimos por litro, en Asturias ou Cantabria foi moito menor. Como se pode explicar que, curiosamente, sexa en Galicia onde cobramos menos que no resto do Estado español? Pois é evidente que non existe capacidade de negociación real dos gandeiros coas industrias que lles dan a gana coa complicidade do Partido Popular. Son incapaces de asumir as súas competencias. Non convocan a Mesa do Leite nin o Observatorio do sector lácteo coa frecuencia que deberían, que pasou de reunirse trimestralmente a unha vez ao ano, feito que nun sector tan volátil é totalmente inútil. Non serve para nada, só para que podan facer que fan, vender que fan e que apoian ao sector. E isto é totalmente mentira. Nestas negociacións, a Xunta de Galicia é completamente inútil e inoperante. Agora din que revisarán os contratos, todos os contratos, mas a industria non é parva. Os contratos seguro que serán legais, pero as negociacións son abusivas e unilaterais e as ameazas de suspensión de recollida son reais, como o das 4 granxas do Concello de Ribadeo. Vímolo co cártel do leite e a Consellería non dixo nada dese caso, onde se demostraban prácticas que vulneraban a legalidade ao pactar prezos á baixa entre eles. Non hai
quen xustifique esta situación de engano. As industrias que afirman que o sector ten excedentes, ao mesmo tempo traen cisternas con leite de fora, que o Goberno da Xunta é incapaz de controlar ou simplemente mira para outro lado. É increíble. Sobralles o leite, pero traeno de fora. E din que se lles resta competitividade á industria se lle paga máis aos gandeiros. Isto é totalmente increíble. As previsións mundiais din que debemos apostar pola valorización do produto para que as nosas explotacións agrarias sexan rendibles, mentres as políticas da Xunta seguen fomentando e apoiando políticas que apostan polo volumen e cantidade producida, feito que nos fai máis dependente de insumos externos e máis vulnerables ante as variacións do mercado. Non nos conten milongas nin intenten eludir as competencias da Xunta de Galicia. A realidade é que o sector primario non ten capacidade negociadora ningunha, algo que se reflicte no propio plan estratégico do sector lácteo da Consellería do Medio Rural. Male que din que o 75% do leite producido sae do país transformado, máis de 2/3 do total do leite producido en Galicia sae envasado en cartón. Tomen nota tamén deste dato demoledor. O 25% do total do leite sae en cisternas sin valor engadido ningún. Temos cantidade e calidade e a Consellería non é quen de poñerse do lado do sector e garantir equidade, transparencia e transaccións comerciais claras para os nosos gandeiros e gandeiras, deixando en máis da industria o beneficio. Moitas grazas. Señor Arias. Sí. Bueno, non me equivoquei en nada. Puñeron a defender unha moción na provincia de Lugo e a punteira do sector lácteo de España posa un licenciado en económicas. Eu xa é que alucino. O sea, que o de Roma e Becaría dan má razón. Mire, vostede nin escoita... A verdade é que ten moi ben escrito, pero mire, voulle dicir, eu non lle podo dicir a Madrid o que ten que facer, porque unha explotación de 50 cabezas de ganado, cando foi da guerra de Ucrania, en 3 meses, pola PAC, aos 3 meses cobradas sin tramitación ninguna, recibiu 8.000 euros de subvención. É unha de 100 cabezas, ao redor de 12.000. 3 meses sin tramitación ninguna na PAC. O Partido Popular de Galicia non ten ninguna tramitada. E cando as tramite, hai que ir a unha gestoría ou a un sindicato a tramitalas. E serán ou non serán. Eso é o que lle podo dicir. Como vou reclamar eu nada a Madrid? Teñen algo vostedes? O de Ucrania xa non nos solventa, señor. O da guerra de Ucraína. Pois o da hora todavía non sacaron nada. Vostedes non teñen interés. Mire, ten vostede ao lado a unha persoa que seguramente que me está dando toda a razón, pero normalmente o Partido Popular utiliza aquelas persoas menos vinculadas ao campo, sea conselleiro Romai Becaría ou vostede nun pleno da Diputación de Lugo, lendo aquí uns datos económicos do 15%, do 20%. Mire, a realidade é a que é. É a que é. O perxudicado é o sector lácteo e os gandeiros. E vostedes xogan con eles, manipulan o sector en todos os aspectos. Quedaron en evidencia en Mercosur, quedan agora. Esta é unha realidade. E as grandes perxudicadas son as pequenas e medianas explotacións. Vostedes non poden reunir a mesa do sector lácteo porque ten que salir de Madrid. Pero que é o que sale da Xunta? Cales son as súas competencias? Teñen algunha ou poden ejecutar algunha? Se en sanidade, teñen os demais. Se en educación, os demais. Se en agricultura, en sacar axudas da Xunta, eso sí, son moi diligentes para sacar axudas de outro tipo. Para as festas patroais, para caciqueadas, para subvencións de todo tipo. Mire, ayer ao meu concello chegoulle unha subvención denegada desas de concurrencia competitiva con nocturnidade. Resulta que entramos ás 12:02. 17 segundos tarde. Terán un reloj de area na Xunta ou a ver se alguén me explica como entrego os segundos, porque isto xa non é unha guerra cos alcaldes, ten que ser unha guerra cos funcionarios que se sinten mal porque fan o que poden, pero chegan un segundo tarde. A ver se vostedes fan algo serio polo país. É vergonza. O desas subvencións é vergonza. Non sei como non lles cae a cara de vergonza. Pois o mismo fan con isto. Pero que desde a Diputación de Lugo haxa unha persoa que nin está vinculada ao sector agrario, que é punteiro e primordial na provincia de Lugo, que defenda na Diputación unha moción da que non ten idea, simplemente que nos ven dar datos económicos, eu creo que isto xa é unha nova máis. Sinto moito, pero é o que hai. Señor Salgueiro. Mire, señor Arias, que eu fale de leite pódome informar e aprender, pero que vostede fale de economía é moito peor, é moito máis grave. E respecto aos exemplos que dá, miren a súa casa. O ministro de Economía, o señor Planas, é inspector de Traballo. Prediquen co exemplo.
Prediquen co exemplo desde o Partido Socialista, que tantos coñecedores ten do sector, e o ministro, o primeiro que debería ser coñecedor do sector, é un inspector de traballo. Ben, pedimos unha emenda de sustitución a esta moción. Unha emenda de sustitución, por qué? Porque é unha emenda necesaria. Non porque queiramos botar balóns fora, como pretende decir vostede, senón que temos que pedir tamén esforzos á Xunta. Nas peticións tamén van peticións á Xunta, pero consideramos que a moción non é completa nin axuda a resolver a situación actual se non facemos tamén peticións ao Goberno de Estado, que ten grandes responsabilidades. Daí que un dos puntos de acordo que pedimos é introducir é a modificación da Lei da Cadea Alimentaria, a Lei 12/2013, que é imprescindible para resolver este problema. E demandamos tamén a modificación do paquete lácteo, o Real Decreto 95/2019, para que de cara á presentación dun novo contrato se permitan rexeitar ofertas non só pola súa duración, senón tamén polo prezo. Peticións porque o propio ministro dixo hai poucos días nunha reunión con representantes do sector que lles dixo non sexan vostedes alarmistas e que a súa receta para resolver este problema que están vivindo foi pedirlles tranquilidade e prudencia. Ademais de decirlles que cobran vostedes máis que o resto de Europa e que o mercado lácteo español mantiene unha evolución relativamente estable. Isto foi o que dixo o ministro. Iso sí, recoñecendo tamén, e leo textualmente a nota publicada polo Ministerio de Agricultura tras a reunión da mesa sectorial do vacuno de leite, es importante destacar que el contexto internacional actual, en el que se espera un incremento importante de los costes y la inflación, podría tener un efecto significativo en el sector. Pero, mentras, pídelles tranquilidade e prudencia. Esta posición do Ministerio provocou, como non podía ser de outro xeito, un cabreo de todo o sector. E titulares, bueno, que collo dous a modo de resumen, que son demoledores. A Saja denuncia el abandono del Gobierno al sector lácteo ante la presión de la industria. Ou los ganaderos se niegan a bajar el precio de la leche y Planas le recuerda que cobran más que el resto de Europa. Estes foron os titulares que vimos estes días. E non ten ninguna responsabilidade o Goberno do Estado. Nun asunto de tanta importancia para a nosa provincia, pídolles unión, que acepten a emenda. Nesta situación de grande dificultade para os nosos gandeiros, non ten sentido non pedir responsabilidade a quen ten na súa man instrumentos para mellorala. E recordo que estes puntos do acordo xa foron aprobados no Parlamento de Galicia por todos os partidos políticos, o cal non é nada novo. Por iso digo que afecten esta emenda. Moitas gracias. Señor García. Ben, non podemos aceptar nada que non temos, porque non temos ninguna emenda a disposición. Non a... Un momento. Por favor. Por favor. Sí. Por favor, pido silencio na sala. Non nos chegou, sí que non temos a emenda. Están nola entregando. Tranquilidade, que aínda estamos no cuarto punto. Gracias. Por favor, señora Mejide e señor Arias, por favor. Por favor. Presentada ás 10:56 por rexistro. Señor García, turno de peche. Ben, simplemente lles dicía que non a tiñamos, obviamente, estaba no certo. Ben, para resumir, se xuntamos precios máis altos da enerxía, da luz, do combustible, dos fertilizantes, dos plásticos e do resto dos insumos e prezos de venta de leite en orixe moito máis baixos, pois blanco en botella como o leite, non? Miseria,
para o noso sector gandeiro de leite. Os nosos gandeiros e gandeiras son máis que unha papeleta dentro dun sobre o día das eleccións. O Partido Popular está a poñer o poder ao servicio do gran capital e das grandes empresas multinacionais da agroindustria. Defendan o dereito dos nosos produtores e produtoras a vivir dignamente do leite que producen. Moitas grazas. Procedemos á votación desta proposta de Goberno. Queda aprobada con 13 votos a favor e 12 abstencións. Ben, pasamos ao punto número 5. É a moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia un cambio de modelo na xestión de prevención de lumes forestais. Dictamen, señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levar a pleno para a súa aprobación se procede. Señora García Porto. Gracias de novo, señora presidenta. Para entender esta moción que reclama á Xunta de Galicia un cambio de modelo na xestión de prevención dos lumes forestais, hai que partir dunha realidade moi clara, que é a realidade de ter vivido a historia reciente de Galicia vinculada irremediablemente aos lumes forestais e á continua degradación do medio rural. Sen esquecer a máis reciente, hai que sinalar que no verán do 2025 produciuse un auténtico fracaso, unha vez máis, na loita contra os lumes en Galicia. E na provincia de Lugo temos que dicir que foi especialmente grave, porque estamos falando dun total de 248 lumes, estamos falando de máis de 13.600 hectáreas queimadas nesta provincia e de comarcas enteiras que estiveron afectadas. Pero isto non vai só de cifras, porque seguramente o Partido Popular terá outras para rebatir estas que son a realidade. Isto tamén vai, ou sobre todo vai, de persoas que perderon vivendas, de explotacións que quedaron destruídas, de veciños que tiveron que ser evacuados, de economías municipais, de economías locais que se viron paralizadas, e tamén vai de preocupación, vai de medo, vai de impotencia e vai de abandono do rural. E tamén vai de algo que non podemos esquecer. As consecuencias non rematan cando se apaga o lume, cando empeza a chover. Despois diso queda moito. Queda a erosión do solo, queda a contaminación dos ríos, queda a perda da biodiversidade, queda o impacto no turismo e na economía, e queda máis despoboamento. E pasou outro ano máis. E que cambiou? Pois máis ben cambiou pouco ou case nada. Seguen exactamente as mesmas debilidades que tiñamos no 2025. Unha falla de previsión real, actuacións que chegan tarde e a ausencia dunha política integral para previr os lumes forestais. Porque o problema de fondo é este. Seguimos centrados na extinción, non na prevención. E así non imos gañar a batalla contra o lume. Os lumes de hoxe, ademais, sabémolo todos ben, non son os de hai 20 anos. Son máis rápidos, son máis extensos, son máis intensos, e son, polo tanto, máis imprevisibles. E tamén están ligados ao cambio climático que algúns siguen anclados en negar. Por iso, a única resposta eficaz e clara é traballar todo o ano. Hai que previr, non só extinguir. Hai que traballar todo o ano en prevención, na xestión da biomasa e na ordenación do territorio. E aquí entra outro problema estructural, o modelo laboral. Temporalidade, precariedade, contratación concentrada no verán. Así non se pode facer prevención. Outro elemento clave, as faixas de protección. Son necesarias, sí, pero o modelo actual falla, porque trasládase a responsabilidade a concellos e particulares, porque non hai medios suficientes e porque non hai unha coordinación real en tempo que resulte eficaz. E iso xera unha evidente desigualdade e ineficacia. E por iso nós, nesta moción, queremos ser absolutamente claros e propoñemos un modelo profesional estable e anual. Propoñemos máis prevención e menos improvisación. Propoñemos máis coordinación e menos carga para os concellos.
Propoñemos unha lei integral que leva anos paralizada e propoñemos un Pladiga en tempo e forma, aprobado como mínimo en outubro do ano anterior ao da súa aplicación e non como sucedeu este ano, ou peor aínda, en anos anteriores, cando se aprobaba o Pladiga despois de que xa tiveran empezado os lumes. Esta non é unha proposta ideolóxica, é unha proposta que se basa na realidade que todos e todas vivimos, nesta provincia tamén, e nun principio básico que creo que todos poderán compartir. Ou cambiamos o paso e cambiamos o modelo, ou vamos a repetir os mesmos fallos do pasado. Gracias. Señor García. Ben, resulta profundamente contradictorio repasar cada ano as novidades do Pladiga e comprobar que o Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia segue sen tomar nota para mellorar o desastre na xestión da prevención e defensa dos lumes forestais en Galiza. Escoitar a rueda a conselleira do Medio Rural repetir unha e outra vez que a prevención é a prioridade principal resulta cando menos contradictorio, tendo en conta que a lei establece como data límite da aprobación do Pladiga o día 31 de outubro do ano previo ao da súa aplicación. Porque, se non o saben, a prevención nos nosos montes debe facerse no inverno. E ano tras ano, o Pladiga chega tarde, mal e arrastro como a política do Partido Popular en materia de xestión forestal e de prevención de lumes. Porque saben cando aprobou o Consello da Xunta o Pladiga deste ano? Pois xusto 2 días despois de rematar o inverno. O pasado 23 de marzo, 6 meses despois da data límite que marca a lei. Así, é imposible pretender cambiar ou mellorar nada en materia de prevención. A situación que vivimos o verán pasado en Galicia ven a reafirmar que as políticas aplicadas dende a Xunta de Galicia non garanten a protección dos nosos montes, da enorme diversidade de flora e fauna dos espazos protegidos, nin tan sequera a vida das persoas, poñendo en serio risco núcleos de poboación, como sucedeu en varias zonas da provincia, como, por exemplo, na miña parroquia, con veciños a piques de perdelo todo. A sensación que temos é que os responsables da Xunta de Galicia están máis preocupados en fixar a data no calendario para ir sacar a foto ao monte e vender as novidades do Pladiga que realmente en mellorar as medidas, recursos materiais e humanos en materia de prevención, e repito, prevención, non únicamente destinar partidas orzamentarias para a extinción. O discurso da Xunta mudou nestes anos, pasando de insistir na responsabilidade dos incendiarios e terroristas ambientais e excusarse na fatalidade e infortunio debido ás propias condicións climáticas que atinxen ao país en período estival, seca, altas temperaturas e vento de nordés, mas sen admitir a relación causa-efecto do cambio climático na orixe dos lumes de sexta xeración. Os expertos reiteran que lumes extremos sempre superan a capacidade de extinción. Non existen dispositivos capaces de apagalos mentras manteñan esa intensidade e velocidade de propagación. A Xunta debe apostar por un cambio de modelo real do Pladiga, fundamentado na prevención real e non destinando únicamente recursos para a extinción. Non temos ningunha esperanza depositada en que hoxe recapaciten e apoien esta moción, xa que no seu día, en novembro do 2024, antes da vaga de lumes mortal do ano pasado, donde, dende o Grupo Parlamentar do BNG, levamos á Comisión unha proposición non de lei para dotar de medios e orzamento para poñer en marcha os traballos necesarios de prevención a través do Pladiga, pero adaptado ás características de cada comarca e sempre coordinados coas comunidades de montes de cada parroquia. A que non adiviñan quen votou en contra? Pois, exactamente, o Goberno do Partido Popular, o mesmo que renega da prevención. Pero o verán do 2025 deunos unha bofetada coa man aberta na cara e parece que seguen sen aprender a lección. A radiografía perfecta do modelo da política do PP no noso monte defínese en 3 palabras: atraso, improvisación e recorte, encuberto nas medidas de prevención. Moitas grazas. Señor Balado. Sí, gracias, presidenta. Bon día a todos e todas. Presidenta, deputados e deputadas e demais persoas presentes neste salón de sesións. Ben, señora García Porto, esta proposta é admisible como a todas, pero as peticións, algunhas son absurdas, o mesmo que lle digo ao señor García. Pretender a aprobación do Pladiga antes do 31 de outubro, por máis que o diga a lei, é absurdo. Isto é absurdo. Nin sequera vostedes se gobernaran na Xunta serían capaces de facelo, porque ese prazo
resulta materialmente imposible de cumprir. Primeiro, porque o contido mínimo obrigatorio non está disponible, porque require a estadística completa de incendios do ano, que aínda non pechou. Non sei se a señora García Porto e o señor García saben que a partir do 31 de outubro ainda se poden producir incendios forestais. Non sei se o saben, pero todos nos damos conta, non fai falta ser experto. En segundo lugar, o plan debe incluir o orzamento do exercicio seguinte, e, polo tanto, elaborar o pladiga antes dese plazo significaría ter un documento incompleto e sen seguridade xurídica. Ademais, deberán saber vostedes que nos meses de novembro e decembro permanece vixente o pladiga do ano anterior, con actualizacións anuais, garantindo que non hai interrupción na prevención nin na vixilancia. Por lo tanto, con isto quero asegurarlles, e insisto, nin sequera se vostedes gobernaran serían capaces de aplicar o que piden no apartado 5º desta moción. No caso do pladiga do 2026, como dixo o señor García, foi presentado no Consello Forestal o pasado 27 de marzo, nun marco no que representa a todos os axentes implicados na xestión e cuidado do monte, así como as distintas sensibilidades, representantes da Administración autonómica e local, propietarios forestais, comunidades de montes, empresas do sector, industrias da madeira, organizacións agrarias, asociacións profesionais, entidades ecologistas e o ámbito científico e universitario. É un documento que se presentou o 27 de marzo e vai estar vixente todo este ano, como é lóxico. O que non se pode pretender é que o pladiga deixe de estar vixente antes do 31 de outubro e xa se elabore o do ano seguinte antes desa data. O que está claro é que os incendios forestais en Galicia forman parte dunha realidade que nos ven afectando de xeito recorrente durante todos estes últimos anos. Cada campaña de incendios require planificación, require estrategia, require recursos e capacidade de resposta. E cada ano, como ven sucedendo dentro dos últimos anos, a Xunta actualiza o plan de prevención e defensa contra os incendios forestais. O que está claro é que Galicia, como o territorio de outras comunidades autónomas, arden porque lles plantan lume. Iso é a primeira realidade que podemos ter presente. De xeito que o 80% dos incendios forestais son provocados e solamente o 20% responden a causas naturais. O feito de que en anos moi calurosos ou moi cálidos, como foi o ano 2025, se queimase máis superficie, non significa que sexa froito dunha política preventiva de incendios defectuosa ou errónea por parte da Xunta de Galicia, porque o que sucedeu en Galicia sucedeu en outras moitas comunidades autónomas. Está demostrado que o ano 2025 foi cualificado como o peor ano de incendios forestais en España nas 3 últimas décadas, é dicir, nos últimos 30 anos foi o peor ano en materia de incendios. Moitas comunidades autónomas, entre as que se atopan Extremadura, por exemplo, Castela e León, Asturias e Galicia tamén, sufriron incendios devastadores, pero non porque as políticas preventivas fallaran ou porque as políticas en materia de extinción de incendios fallasen, non, porque se deron especiais circunstancias climatolóxicas que fixeron que efectivamente os incendios fosen moito máis devastadores. Da superficie arrasada polos incendios, o 67% correspondeu a monte raso e solamente un 33% a terreno arbolado. Polo tanto, non é solamente a política preventiva da Xunta a que fallou, se así se lle pode chamar, porque o que está claro é que cando se fan as cousas se fan coa mellor intención, pero cando as circunstancias climatolóxicas son tan gravosas como foron as do ano 2025, os medios de prevención e os medios de extinción poden fallar. Polo tanto, non é sorprendente o que sucedeu en Galicia, pero, dende logo, os medios para previr os incendios que vostedes enumeran non son os máis axeitados. Nada máis por esta primeira intervención. Señora García. Bueno, alégrome de que o señor Balado acabe de reconocer que fallou a política preventiva da Xunta, aínda que só fora para disolvela nun vaso de auga que se chama España, como se fose azúcar, pero recoñeceuno. Alégrome de que veñan á realidade. E logo di tamén que se fan peticións absurdas. Mire, nós non lle pedimos nada que non contemple a legislación, que contemple a lei. Por certo, unha lei que non cumplen, dende a Xunta de Galicia,
que poden, pero tampouco propoñen modificar, porque o Pladiga está fundamentado principalmente na Lei 3/2007 de 9 de abril de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia. Non? Poderán a modificar, se ven que non a poden cumplir. Para iso teñen a maioría ali no Parlamento. E dígolles máis, incendios en outubro, sí, pero fai uns días tamén. Ou non lles acorda? En Galicia xa houve lumes, este ano. Polo tanto, recoñecendo que hai que facer todas esas labores, que o acaba de recoñecer, recoñecendo que fallou a política preventiva da Xunta, nós o único que lle pedimos é que o fagan antes. Que o fagan antes. Así que, señor Valado, benvido á realidade, que falta facía. E non estamos falando xa só de diagnóstico, hai que falar tamén de responsabilidades, señor Valado, porque o que pasou no 2025 non foi inevitable. Pasou en máis sitios, sí, pero é que a realidade é que foi consecuencia dun modelo da Xunta que non funciona, e cando se agravan as cuestións alleas a ese modelo da Xunta é máis grave aínda, tal e como sucedeu. A Xunta de Galicia, coñecedora desto, leva anos mantendo o modelo. O Pladiga simplemente lles pedimos que o aproben antes, a ser posible en plazo. Debería ser presentado en outubro. Para qué? Para planificar a prevención. E vai de outubro a outubro, cubre igual os 12 meses. Mentras un está vixente, podes estar aprobando do ano seguinte, señor Valado. Pero claro, eso non o fan, presentan o tarde, e cando presentan a veces non chega a tempo, tal e como sucedeu gravísimamente o ano pasado. Entón, sabe o que sucede? Que aquí deixase de facer prevención e case se deixa de facer extinción. Fíxese o que lle digo. Convértese nunha reacción, lume, reacción, con que? Como podemos e cando podemos e con quen podemos, sin ningún tipo de organización. Falan tamén dos efectivos. Eu recordo que anunciaban 7.000 efectivos. Despregan pouco máis de 3.000, señor Valado. Menos da metade. E non pasa nada. Nin explicacións, nin responsabilidades, a culpa do tempo, que fai moito calor. E sale o sol moi cedo. Outro exemplo, a prevención. Escoitamos a rueda con frecuencia e as consellerías falar de tecnoloxía, de apps, de cámaras, pero sabe que é o grave? Que se olvidan do básico, de que hai que limpar o monte para que non arda. Podemos ter 50.000 aplicacións, podemos ter os drones sobrevoando Galicia, pero se non limpamos o monte vai arder, señor Valado. E iso é o que non funciona realmente. E aquí hai unha idea que é clave. Cando se detecta Señora García, un lume, moitas rematou o veces tempo. xa é tarde e hai que deixar arder para que pare. Señor García. Grazas, señora presidenta. Un claro exemplo da nefasta xestión en materia de prevención do goberno do PP é a tramitación das axudas clave para a prevención dos lumes a través do apoio á xestión comunitaria dos montes veciñais. Son axudas que venden como a gran aposta pola prevención, pero que se resolven tarde, a maioría das veces a ano vencido, e cunha dotación orzamentaria sempre escasa, que deixa fora a moitas comunidades soamente por falta de crédito nun país onde os montes veciñais son peza central da superficie forestal e da loita contra o lume. Isto non é un simple atraso administrativo, é unha falta de respeto e unha mostra de que para a Xunta do Partido Popular a xestión comunitaria non lle importa, non é ninguna prioridade. Por non falar de que o Pladiga 2026 mantén conxelado o persoal propio da Xunta no Servizo de Prevención de Incendios Forestais e afonda na externalización da operación de alto risco. O novo plan non inclúe ningún posto adicional para o persoal de extinción de incendios, mantendo os mesmos niveis de persoal que en 2025. O Pladiga 2026 mantén un modelo fracasado baseado na externalización e a fragmentación. Precisamos dun servicio de incendios forestais 100% público, profesionalizado e con condicións laborais iguais para todo o persoal. Por que noutros territorios como Asturias, Cantabria ou Euskadi non viven ano a ano situacións de emerxencia como a que atinxe a Galiza ou a norte de Portugal? Pois porque aquí falta ordenación territorial. A superficie forestal en Galicia representa máis da metade da superficie territorial do país. Debemos apostar por modelos de xestión que incidan no mosaico tradicional e permitan a descontinuidade das masas forestais, en especial as pirófitas. Precisamos actividade humana no monte, con proxectos de desenvolvemento rural que procuren unha planificación que valorice e diversifique o aproveitamento do monte a través de valorización de especies autóctonas que axuden a establecer cortalumes naturais combinados coas técnicas de aproveitamento silvopastoril con gandería extensiva.
Nesta área, na nosa área de rural da Deputación de Lugo, co programa O que non arde, convertímonos en referentes de políticas de prevención baseadas no apoio ao manexo de pastoreo nas ganderías extensivas da provincia de Lugo e fomos exemplo ao apoiar a xestión e mantemento das redes secundarias de faixas de xestión de biomasa. Mentres, a Xunta de Galicia sigue incidindo únicamente nos medios e recursos para a extinción. Ten a obriga de ordenar o territorio, mantendo o modelo en mosaico e reforzando unha xestión integral fundamentada no silvopastoreo e gandería extensiva a través dos plans de ordenación de recursos forestais. Quedan moitas preguntas que podría facerlle a este pladiga que está totalmente obsoleto e incompleto. Como, por exemplo, que medidas contempla este actual pladiga no referido á información, divulgación, asesoramento a asociacións, centros de ensino, propietarios particulares de parcelas de monte, sociedades de caza, cantas reunións informativas están previstas, que tipo de inspección se realiza sobre o estado dos montes dende un punto de vista dos riscos de propagación de lumes, que información e asesoramento reciben os titulares das terras en materia de prevención. Moitas grazas. Señor Balado. Sí, gracias. É falso, señora García Porto, que non funcione o modelo. Cuestión distinta é que en anos pódese producir unhas circunstancias meteorolóxicas diferentes que outros anos, como lle dixen, que sucedera no ano 2025, e que si afectaron por igual a todas as comunidades autónomas nas que houbo incendios forestais. Di o señor García que non se viviron situacións de emerxencia. Sí, se viviron. En Extremadura vivíronse, en Portugal vivíronse o ano pasado e en anos anteriores. En Asturias vivíronse, en Castela e León igual, porque cando se está a falar do ano no que máis calor houbo, no que máis temperatura houbo durante os 30 últimos anos, é factible pensar que se van producir máis incendios forestais. Volvo a dicir que, aínda que vostedes gobernaran, non serían capaces de aprobar o pladiga nas datas nas que o piden nesta moción, porque sería aprobar un documento incompleto. Polo tanto, non veñan aquí a dicir que farían, se gobernaran, o que non poderían facer. En relación á prevención, a xestión das faixas secundarias, hai que destacar a importante labor que desde a Xunta de Galicia se fai na súa xestión e os datos que están aí, se poden comprobar, os datos así o refliten. Entre o ano 2018 e o 2024 inspeccionáronse 2,3 millóns de parcelas na nosa comunidade autónoma nunha superficie de máis de 170.000 hectáreas. Formalizáronse contratos de xestión en máis de 27.000 parcelas. No ano 2025, 291 concellos adheríronse ao sistema e 268 aprobaron o seu plan municipal. Supoño que vostede, señora García Porto, terá aprobado o seu plan municipal de incendios e terá asumidas as competencias que en materia local lle corresponden nesta materia. Supoño que sí, que estará asumidas e que será un destes concellos que deberán cumprir coas súas obrigas. Isto supón unha cobertura importante no territorio. E neste ano, no ano 2026, deuse un paso máis cun novo convenio con unha duración de 4 anos a que se poden adherir os concellos ata o ano 2029 e un orzamento de 61 millóns de euros. E a pesar de que a FEGAN, por cuestións políticas, non se quixo sumar a este convenio tan beneficioso, estamos a falar de que se adheriron un 93% dos concellos galegos, é dicir, 292 concellos galegos están adheridos a este convenio. Polo tanto, as políticas preventivas si surten efecto e as políticas en materia de prevención e defensa si surten efecto. Cuestión distinta é que por causas excepcionais, cando logo de 30 ou 40 anos se produce unha vaga de incendios provocada polas circunstancias meteorolóxicas tan adversas que afecta por igual a todas as comunidades autónomas, isto non pode servir para soster que as políticas preventivas que se fan dende a Xunta de Galicia señan erróneas. Nada máis. Señora García. Home, señor Balado, que diga vostede que en 40 anos se produce unha vaga de incendios, eu teño 50, recordo unhas cuantas. Que quere que lle diga? Mire, hai unha idea que é clave e que creo que teñen que empezar a interiorizar. E ademais é simple. Ou se cambia de modelo ou Galicia vai volver a arder, señor Balado, desgraciadamente. Non hai máis. O 2025, créame, non foi un accidente. É unha advertencia. Hai que cambiar o paso. E non aprender deso, non aprender absolutamente nada, é irresponsable. O
Hoxe sabemos, e sabémolo ben, que a prevención é clave, que o sistema actual fallou, que os concellos non poden sós, e tamén sabemos quen ten as competencias. Por iso, esta moción que é clara pide prevención real, medios estables durante todo o ano, planificación en tempo e responsabilidade política. E por qué? Porque está en xogo o territorio, a economía rural e a vida das persoas. Non falla o lume, falla o modelo, señor Balado. Procedemos á votación do punto número 5. Queda aprobada esta moción con 13 votos a favor e 12 en contra. Ben, pasamos ao punto número 6. Neste caso, vaise a debater conxuntamente o punto 6 e o punto 8. O 6 é unha moción do Grupo Provincial Socialista para o reforzo do sistema público de emerxencias na montaña lucense e garantir unha resposta eficaz en todo o territorio da provincia de Lugo. E o punto número 8 é unha moción do Grupo Provincial Popular para solicitar á Deputación de Lugo que garanta o servizo de emerxencias nos concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes. Dictamen, señor secretario. Dictamen do punto número 6, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde examinar favorablemente a proposta presentada e elevala a pleno para a súa aprobación se procede. O dictamen do punto 8, a Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor presidente da Comisión, don Efrén Castro Caloto, dos señores e señoras deputados e diputadas dona María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Casarío, representantes do Grupo Provincial Socialista e do diputado non adscrito don José Tomé Roca, acorde a informar favorablemente a moción, presentada e elevada ao pleno para a súa aprobación se procede. Señora García Porto. De novo, señora presidenta, nos traemos unha moción que fala de algo moi básico, fala de seguridade, de igualdade e de dereitos. O sistema público de emerxencias é un servicio esencial que non é accesorio, que non é opcional e o que garante é que ante calquera risco haxa unha resposta rápida e eficaz. Pero tamén temos que dicilo con claridade. Ese sistema non está funcionando igual en todo o territorio da nosa provincia. Na montaña lucense, a Fonsagrada, os Ancares e Becerreá, a situación non é como no resto, e certamente é preocupante. Estamos falando, ademais, dun territorio que conta coa poboación moi envellecida, que conta cunha alta dispersión da súa poboación, con dificultades para acceder ás localizacións e que conta con tempos de resposta que superan amplamente o recomendable. E non estamos falando de percepcións, estamos falando de datos. Hai intervencións que, en algúns casos, superan os 30 minutos recomendados e a veces chegan ata os 60. Iso ten consecuencias, porque cada minuto nunha emerxencia conta. Cada minuto pode marcar a diferencia entre salvar unha vida, unha propiedade ou non. E hai outro factor clave, ademais, o abandono da actividade tradicional e o aumento da masa forestal, algo que enlaza directamente coa moción que vimos de debater no punto anterior. Maior risco de incendios, máis complexidade nas intervencións e todo iso nun territorio que ademais conta con un alto valor ambiental, con un alto valor turístico e con infraestructuras estratégicas. Polo tanto, non estamos falando dun problema menor, estamos falando dun sistema que non está dando a resposta axeitada onde máis se necesita. Isto foi o que a presidenta trasladou á Xunta de Galicia. En primeira instancia, o presidente Rueda, en segunda instancia, o Servicio de Emerxencias de Galicia, porque é unha necesidade para este territorio. E, mentras tanto, quen está sostendo o sistema? Os profesionais, como sempre. Sempre son os profesionais os que sosteñen o sistema. E hai que recoñecelo, fan un traballo exemplar. Pero non podemos normalizar a sobrecarga de traballo. Non podemos repetir o modelo doutros servizos públicos. Hai outro elemento clave, os GES, que son fundamentais no rural.
Son moitas veces o primeiro recurso, cando ás veces son o único recurso. Pero, evidentemente, o sistema actual presenta carencias. Grupos de GES que desapareceron na provincia, 4 xa. Dificultades na xestión dos mesmos. Falta de estabilidade das persoas, dos profesionais que están nelos. E isto que leva é a deixar valeiros evidentes, valeiros de cobertura e valeiros de seguridade. E iso non resulta aceptable, porque volvo ao principio da miña intervención, tamén estamos falando de dereitos á protección, do dereito á igualdade e do dereito a non depender do lugar onde se vive para telos. E por iso a nosa moción é clara e lle pedimos, damos de traslado á Xunta de Galicia, para que se estudie un modelo, que se faga un estudio urxente dun parque de bombeiros na montaña de Lugo para dar resposta a esas imperiosas necesidades de afrontar os perigos que poden vir derivados por non contar con un servicio axeitado nese territorio. Que se faga tamén un modelo, que se analice o modelo actual, que se reforce realmente o sistema e que se busque un financiamento estable. É imprescindible. Así que non estamos pedindo nada extraordinario, simplemente estamos pedindo algo básico, que a xente reciba o que ten dereito a recibir, que para iso están as administracións, para garantizalo. Señora Meijide. Moitas grazas, presidenta. Despois de ganos de desidia, de abandono, de abandonar as súas competencias, de abandonar a xestión de emerxencias, hoxe acórdanse de que a Diputación ten que falar e tense que preocupar polas emerxencias desta provincia. Miren, baixo o seu mandato desapareceron 3 grupos de emerxencia, 3 unidades, a de Fonsagrada, a de Becerreá e de Cervo, sendo competencia directa desta Diputación. Baixo o seu mandato, os parques de bombeiros están tendo problemas de funcionamento. Os parques de bombeiros están carentes de recursos humanos, o primeiro. Elevan anos prometendo que os van a reforzar e non cumplindo esa promesa. Houve un titular hai uns días, pero de cumplimento, de momento, absolutamente nada. Cantos días tiveron que estar pechados por falta de recursos, por falta de medios e por problemas? Non o dicen, pois é responsabilidade súa. Cantas veces tiveron que dormir literalmente baixo as goteiras algúns bombeiros polo abandono do estado de mantemento destes parques comarcais? Moitas. Visitaron vostedes eses parques? Nós sí. Estivemos con eles e sabemos o abandono que tiveron nos últimos anos por parte do seu goberno, responsable, porque ademais son queñes dirixen, evidentemente, o consorcio. Non lembro a cantidade de veces que neste pleno lles pedimos incrementar os medios e tomarse en serio as emerxencias nesta provincia. Non lembro a cantidade de veces que vostedes dixeron que non era competencia da Diputación. Non lembro a cantidade de veces que sinalaban e culpaban a outras administracións mentres vostedes desatendían as súas funcións. Non só estaban incumplindo a lei, sino que estaban abandonando as súas funcións e desatendendo a seguridade, o esencial, como dice vostede, o esencial da seguridade dos nosos veciños. Mentres nos desprotexían, vostedes intentaban culpar a outros. Pero isto chegou ao seu fin. Xa non é que o diga a lei, xa non é que o reiteramos hasta a saciedade neste salón de plenos, sino que agora xa hai sentencias en contra nas últimas datas que lle din exactamente un xuíz a través dunha sentencia é competencia da Diputación Provincial. É competencia. Miren, extracto da sentencia. Sin que pueda entenderse que la adhesión al convenio supone la aprobación de la forma de gestionar los servicios de la protección civil, emergencias y extinción de incendios, dicha gestión corresponde a las diputaciones provinciales de conformidad con el exponendo segundo del convenio y del artículo 26 de la Ley 5/2007 y de la Ley 785 de bases de régimen local. Esto dillo referente a unha sentencia do GES de Cervo e dillo claramente en alusión á competencia da Diputación Provincial sobre ese GES. Isto non é novo, isto dixemos nós, isto dixeron os bombeiros, dixeron os GES, dixo a alcaldesa de Cervo, a cal non escuitaron durante anos, durante meses que lles estaba enviando cartas, requerimentos, correos electrónicos, e non atenderon hasta que rematou non firmando ese convenio. Por certo, e acabou ganándolles outra sentencia xudicial máis, e que un xuiz lles dixo que desatendían as competencias dos veciños de Cervos. Ollo, non da alcaldesa de Cervo, dos veciños de Cervo e do entorno de Cervo e da Mariña Lucense. Está moi ben que a presidenta da Diputación, que é de Burela, teña así de desatendidos os seus veciños do Concello do Lado.
Nos metemos esta moción precisamente para pedir que se deixen de excusas e que se poñan a traballar, que esta é a súa competencia e teñen que exercer. E non lle decimos nós, dícello a lei e dicen os xuíces, exercen a súa competencia. Así que, agora que sabemos que é responsabilidade súa, póñanse a traballar. Temos 6 parques de bombeiros profesionais, temos 5 GES en activo e hai 3 que están sin cubrir. E hai que poñerse a cubrilos. E iso quen o debe impulsar? A Diputación Provincial de Lugo. Porque ten a competencia de acordo coa lei, porque lle dice a Xustiza. E ten que colaborar a Xunta de Galicia? Por suposto. E vai a colaborar como está colaborando, aportando máis do 50% destes servizos. Claro que vai a colaborar. Non hai ningún tipo de problema. Pero quen ten que impulsar estes servizos? Quen ten que tomar as decisións? Quen ten que ir por diante? A Diputación Provincial. Quen non o fixo durante estes últimos 20 anos? A Diputación Provincial, que estaba mirando por outro lado mentre había un problema de emerxencias na nosa provincia. Así que póñanse a traballar en alternativas e en propostas. Como lles pediu a Xunta de Galicia hai uns meses, cando lles pedía sedes alternativas para os 3 GES que tiñan cerrados. Póñanse a traballar para que cando cheguen a unha reunión, como a do 20 de abril de hai uns días, da Presidenta da Diputación coa Consellería, vayan cos deberes feitos. E con propostas reais, con propostas serias, con propostas claras, con propostas rigurosas, e que surdan da Diputación Provincial. E por que da Diputación Provincial? Porque é quen ten as competencias. E a Xunta vai axudar, por suposto. Xa o está facendo, vai non seguir facendo. Máis do 50% de financiación, sin ningún problema. Pero a competencia da Diputación exércena. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Moi bons días, señoras e señores diputados, veciñas e prensa que nos acompaña. Ben, señora Meijide, a verdad é que quen siga os plenos desta Diputación, oírlle a vostede falar de competencias resulta cando menos curioso, porque parece que só entende competencias cando non afectan a un goberno que xestiona o Partido Popular. E tamén, como ten acostumbrado, terxiversa. E é certo que hai unha lei que lle pasa parte das competencias en emerxencias ás diputacións, pero a competencia propia e quen ten que diseñar o modelo e financiar é da Xunta de Galiza. Eso é indiscutible, indiscutible. Polo tanto, vostedes veñen aquí a facer unha foto parcial e a non recoñecer que, por exemplo, o modelo de GES, tal cual está planteado, é un modelo caduco, por varias cousas. Unha, porque os concellos, máis alá da financiación, non teñen capacidade para xestionar os GES. Nin o personal, nin o financiamento, nin moitas cousas. Porque despois pasan como cousas que están pasando nesta provincia, que se pechan GES porque os concellos son incapaces de xestionalo e non hai quen ten as competencias, porque o diseño da fórmula de como se protexe a cidadanía é da Xunta de Galiza. Por lo tanto, aquí, o que se pide, e o BNG está de acordo neso, é que ten que haber un mando único da Xunta de Galiza e que os GES hai que profesionalizalos. Porque vostedes deso nada din. Na moción do Partido Socialista sí que vai por aí, porque hai que integralos nos parques de bombeiros e facer unha adaptación paulatina, eu creo, porque a asimilación a bombeiros de todos os membros dos GES, pois seguramente non sexa fácil facelar con so paso, pero a realidade é que hai que deixar de precarizar, profesionalizar e tratar os bombeiros, os GES como que son, que teñen que ser parte firme do sistema de protección de emerxencias, polo tanto teñen que acabar tendendo a ter as mesmas condicións que bombeiros e ser bombeiros. Daí que se propoña que sean dos parques de bombeiros e que haxa un mapa real e un mando único. Falaban antes do ben que fixeron na vaga de lumes. Home, un dos problemas que decían moitos dos profesionais é que nin siquiera sabían cal era o protocolo. Trataron de facer un mando único que non chegou a selo, fixeron algunhas zonas bando de un posto de mando avanzado no territorio, noutras non. Eso é porque a Xunta de Galiza, que quen ten as competencias, non ten un plan. E o que se lle pide aquí, claro que na provincia de Lugo hai que facer moitos cambios, pero os cambios non teñen que ser só a que haxa máis GES, senón a que haxa un plan claro de financiamento
que estén profesionalizados e, sobre todo, con dereitos laborales claros e dignos para todos os membros dos GES, igual que fixeron o avance laboral nos bombeiros dos parques provinciais. En todo caso, falaba tamén do parque provincial. É que vostede ten a desvergoña. Teñen o 50% a responsabilidade nos parques de bombeiros provinciais. Oiga, eu son membro do Consorcio de Bombeiros e non vexo os seus representantes vir cachequeira ali propoñendo todas esas melloras que vostede parece que defende aquí, pero despois os responsables políticos do seu partido non veñen a poñer o diñeiro que toca para avanzar en todo eso. Vostede votase do lado de fora, como se aquí o Consorcio de Bombeiros fora participado únicamente por a Diputación Provincial. E que a súa exposición foi ridícula. Polo tanto, a proposta do BNG evidentemente que ten que haber un mando único nas emerxencias do noso país e da nosa provincia. E ese paraguas ten que ser claramente da Xunta de Galiza. A partir de aí, estamos a favor da integración dos GES nos parques de bombeiros e que haxa un mapa na nosa provincia que protexa todo o territorio. Porque é evidente, decía a señora Porto, si ten que sair un bombeiro do parque de Sarria para chegar á montaña, e que non chega en media hora prácticamente a ningún concello. Polo tanto, hai que reformulalo e non defender un modelo que claramente está caduco e que non funcionou. Polo tanto, non só estamos falando de financiamento e quen ten que poñelo, que é evidente que a Xunta de Galiza ten que ter unha parte importante neso, senón dun modelo novo que funcione moito mellor do que hai, porque non está a funcionar. Señora García Porto. Gracias de novo. Mire, señora Meijide, vostede solta por esa boca o que lle acorda. Pero hai que explicarlle alto e claro que está enganando co que di, porque o certo é que desde que se aprobou o acordo cos bombeiros, os parques estiveron cerrados 0 días. Pero houve que negociar ese acordo. Cada un tiña o seu punto de vista, incluída a Xunta de Galicia. Lugo tuvo un protagonismo especial en todo eso. E, ademais, as obras necesarias para as melloras dos parques están a punto de ser adxudicadas. E, ademais, hai un proceso de selección de bombeiros aberto ata o día 21 de maio, señora Meijide, para a incorporación de efectivos. Ademais, apoiouse no Lume a Xunta de Galicia e a Medio Rural este verán, 9 días con un total de 52 efectivos, e non está na nosa competencia. Así que eu creo que a nosa xestión mala de todo, tan mala como vostede di, non debe ser, a pesar de vostedes e a pesar, a veces, do que nos fai chegar a Xunta de Galicia. Mire, ademais, as competencias teñen que estar dotadas da partida económica suficiente para poder prestalas. E non o están, é moi fácil decir, aí teñen o paquete, pero cando se abre ten unha serie de gastos. Polo tanto, a Xunta de Galicia aí é onde ten que estar, ten que garantizalo. E a sentencia non é contra a Diputación de Lugo. A vostede o que lle manca é contra un concello gobernado polo Partido Popular, señora Meijide. Vostede colle a literalidade dunha frase, pero a sentencia non é contra a Diputación, é contra un concello gobernado polo Partido Popular, señor Meijide. Polo tanto, a Deputación de Lugo fará o que teña que facer. Por certo, o que vostedes piden na súa moción, que é impulsar, xa o estamos facendo, daí as xestións da presidenta, ante o presidente Rueda e logo ante emerxencias. Iso é traballar. O que pasa é que non lles gusta o que propón. Por eso avisan de que hai esa reunión. Por eso, mentras ela estaba traballando ali en Santiago, vostede estaba registrando esta moción para facer ver que fai algo, cando en realidade non está facendo nada. Mire, o problema non é novo. O problema é o que non se resolveu. Leva anos en riba da mesa, leva anos diagnosticado e o que é peor, leva anos sin solución. E ten responsables. A Xunta de Galicia ten os recursos, señora Meijide. E, mentras tanto, os concellos, con orzamentos mínimos, asumindo servicios e tomando decisións límite. Porque cando se pechan os GES, señora Meijide, non é por capricho, é por falta de financiamento. E hai que dicilo alto e claro, non se pode falar de responsabilidade compartida cando non se queren compartir os recursos. Non é serio, non é xusto e non é sostible, porque a Xunta de Galicia leva anos co Fondo de Cooperación Local conxelado e cando incrementa sigue sendo insuficiente. Señora García Porto, finalizou.
Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Pilar, pero ao final dasme razón, porque estás dicindo que, evidentemente, estades facendo, dende o goberno, cousas que se levaban 20 anos sin facer e que dende este partido vos pedimos en numerosas ocasións neste propio salón de plenos, evidentemente. Pois, oi, algo haberá que facer, para iso están estes 12 diputados, máis un non adscrito neste goberno. Evidentemente, algo terán que facer, pero levan, pois, evidentemente, 2 décadas de desidia de pasotismo. Os parques comarcales están como están, e nós conocémolos. E non era por falta de ou escasez de medios no consorcio, porque había cartos e non se estaban adoptando medidas de mantemento. O non reforzo do persoal dos parques comarcais durante anos non é por escasez de medios, porque os recursos económicos estaban ali, as plazas tamén, era porque non se convocaban. O problema dos GES non era a falta de recursos económicos, todo o contrario, os cartos estaban aí, pero desmanteláronse porque non estaba funcionando ben o servicio e porque cando os alcaldes chamaban a esta Diputación pedindo axuda ou polo menos que se escoitase para buscar solucións, non se lle respondían os requerimentos. Señor Castro, usted decía quen ten as competencias, pero que quen ten as competencias son vostedes. Pero que teño aquí a Lei de Bases de Réxime Local, e que teño a Lei de Emerxencias de Galicia, e que está unha sentencia xudicial, por certo, señora Porto, non é contra un concello do Partido Popular, é unha sentencia a favor, que dá a razón a un concello do Partido Popular, o Concello de Cervo, concretamente, o que vostedes non o atenderon durante meses. Claro, hai que falar con un pouco máis de coñecemento de causa, señora Porto, non é contra, é a favor. E en contra de quen o denunciou e en contra da desidia e da deixa de funcións desta Diputación. Hai que falar con conocemento de causa, señora Porto. Mire, a Xunta de Galicia evidentemente vai estar aí para colaborar cando teñan un proxecto serio. Cando digan onde van a reobrir esos GES, propoñan ubicacións e pidan a financiación. Por suposto que van a ter. Cando teñan un sitio serio, un lugar serio e unha proposta clara de onde queren crear un parque de bombeiros, por suposto, cando vayan cunha ubicación e cun plan, despois irán pedir a financiación. Por suposto que vai a estar a Xunta de Galicia. Nos últimos 10 anos levan máis de 4 millóns de euros só para as agrupacións de protección civil. 5,5 millóns de euros ao ano para financiar o 52% dos GES. O 50% do custe dos 6 parques de bombeiros desta Diputación pagos a Xunta de Galicia. E 27 millóns de euros para adquirir equipamento para todos estes servicios. Oigan, vai a seguir axudando a Xunta de Galicia? Por suposto. Estes 12 compañeros que estamos aquí sentados, vamos a pedir colaboración da Xunta de Galicia para as emerxencias desta provincia? Por suposto. Quen ten as competencias para impulsar as emerxencias nesta provincia en concellos de 20.000 habitantes? Aquí, esta Diputación, quenes estamos aquí sentados. E nos concellos máis grandes, os propios concellos. Polo momento temos aquí o alcalde de Lugo, que tamén ten competencias nese eido. Pois, oigan, poñanse a traballar, cada un nas súas competencias. E nós estaremos aquí para axudalo. Así que moitas gracias e nós temos moi claras prioridades. Señora Meijide, finalice. Señor Castro. Ben, señora Meijide, voulle explicar para ver se é capaz de entendelo. Non é difícil, pero se unha lei autonómica lle traspasa competencias ás diputacións provinciais, de quen é a competencia? De quen é a competencia? E, ademais, esa propia lei di que quen ten as competencias por riba de todos para organizar as emerxencias do territorio galego é a Xunta de Galicia. Se o quere comprender, bien, e se non, pois invente, que a vostede xa sei que lle gusta moito máis inventar. E despois, dixo xa a señora Porto tamén, cando se traspasan unhas competencias, hai que dotalas financieiramente, e vostedes o que non queren. E despois, non entra de cheo no problema que teñen os GES, que é un modelo caduco, que hai que profesionalizalos, que hai que non poden estar xestionados polos concellos. Aquí hai unha proposta que se incluyan nos parques de bombeiros. E, de feito, hai compañeiros seus noutras provincias que se abren a este debate. Na Diputación de Ourense están abertos a este debate e defenden non seguir precarizando, porque os GES non só é un problema dos concellos, porque xa lle dixen que non só é imposible de xestionar económicamente para un concello, é casi imposible de xestionar o personal dun grupo de emerxencias con a diligencia e con os medios que ten un concello pequeno. Esa é a realidade. Polo tanto, fai falta un cambio de modelo, o que vostedes, polo que vexo, non queren abordalo. Non é unha proposta seria dicir vamos facer un mapa de emerxencias e incluílo todo dentro dos parques provinciales de bombeiros. Pero será a Xunta que ten que dar o ok a eso. Pero a Xunta de Galicia non só pasa cos GES,
pasa cos grupos, pasa cos bombeiros forestales e pasa con outras moitas cousas. Prefiere ter modelos precarizadores, así un parche aquí, outro parche alá, e aquí o que lle dixen é que hai que abordalo de maneira seria e ter un mapa de emergencias na nosa provincia e no noso país que cubra todo o territorio e que ten, por moito que non lle guste, ten que estar coordinado por a Xunta de Galiza. Porque que pasa? Non é que sea un modelo supramunicipal, é un modelo supraprovincial claramente. Cando hai unha gran emerxencia, a emerxencia ou a catástrofe para nos límites da provincia de Lugo? Non. Polo tanto, o modelo ten que ser claramente da Xunta de Galiza. E iso é indiscutible para calquer técnico. E vostedes o que non queren é entrar no debate serio de como vamos dar cobertura a todo o territorio e como vamos desprecarizar os traballadores e as traballadoras dos GES. E esa é a clave. E no que ten que traballar a Xunta de Galiza e, evidentemente, esta Diputación que está facendo unha proposta. E, mentras non queiran abordar os asuntos seriamente, pois só van pedir parches, que é o que piden vostedes. Señora García Porto. Mire, señora Meijide, que a Xunta leva anos sin facer e deixando pasar, conocémolo todos, especialmente a xente que traballa nos GES e os bombeiros. Así que non intente camelalos que por aí vai mal. A Xunta fixo un parche interesado para cambiar o modelo de Grumires ao modelo de GES. Por certo, a Deputación de Lugo nunca se opuxa á cofinanciación. E máis, estamos agardando a financiación completa. Señora Meijide, nós cumplimos co acordado cos bombeiros. Non diga o contrario. Na Deputación de Ourense sabe o que pasou? O PP non cumpliu e os bombeiros volven a estar en folga. Mire, eu xa lle adianto que no caso da moción dos GES non se mola apoiar, porque nin máis nin menos é o que estamos facendo. Impulsar que se solucione un problema, porque é garantía para os traballadores e seguridade para a cidadanía. Pero é que a maiores deso, propoñemos na nosa moción a creación dun parque de bombeiros para a zona da montaña. Para que? Para garantizar a seguridade dos veciños e veciñas desta contorna. Finalice. Pido aos asistentes ao pleno que non fagan ningún tipo de ruído. Señora Meijide, turno de peche. Nada, moi brevemente, señor Castro, eu non sei se non quere ler, se non sabe, se non quere entender, non, a verdade que non sei. Pero mire, non é unha lei autonómica, é unha lei estatal, a lei 785 de bases de réxime local, que otorga as competencias aos concellos, ás diputacións. Claro, o artigo 36 di explícitamente que a prevención e extinción de incendios nos concellos de menos de 20.000 habitantes corresponde ás diputacións. Señor Castro, lea vostede, de verdade, de verdade. Pase un momento en ler e en estudiar un pouquiño que lle fai boa falta. Mira, absolutamente de acordo na prioridade e necesidade das emerxencias nesta provincia. Absolutamente de acordo na necesidade de que a Xunta de Galicia participe na financiación. Así o fai, así o seguirá facendo e así o fará nun futuro cando se lle plantexe. Pero, evidentemente, de acordo coa lei, de acordo coas sentencias judiciais, os competentes en impulsar e en tomar as decisións de onde abrir os GES, onde propoñer os parques comarcais son desta Diputación. Por tanto, exerzan as súas competencias, plantexen un proxecto e pidamos financiación, por suposto, e ímolo facer. Señora Meijide, quero lle dicir algo a todos os diputados desta casa. Levo 3 meses e medio, un pouquiño máis. Do que estou cansada de escoitar é palabra competencia. Vostede pensa que a un veciño ou veciña da montaña ou da mariña lle importa realmente de quen é a competencia? Non podemos seguir debatendo sobre de quen é a competencia cando a palabra que a min máis me interesou durante este tempo é isocrona. Unha palabra que eu descoñecía porque non pertenzo ao sector, tiven que estudiar moitísimo expedientes, este problema que está encima da mesa, e o que a min como presidente o que nos debería preocupar aos políticos desta casa é o mesmo que aos veciños e veciñas da nosa provincia, que haxa zonas escuras que temos que cubrir. A Xunta está moi ben decir eso, claro, como temos un orzamento que non lo podemos permitir, pois imos a financiar. Estamos no consorcio, financiamos unha parte importante, pero a partir de aí non nos preocupamos de nada máis. Pois a mí non me parece serio nin responsable. Sabemos, ademais, creo que somos conscientes de ata onde pode chegar un concello, ata onde pode chegar unha deputación provincial e ata onde pode chegar unha institución autonómica. Porque
en esa reunión co presidente Rueda, en esa reunión de traballo que tivemos en Santiago mentras vostede presentaba esta moción, insistimos en que debemos colaborar, en que estamos detectando un problema que leva moitísimos anos encima da mesa, en que sabemos, todos e todas os que estamos aquí, que o modelo GES tal cual se coñece non funciona, porque levamos 4 pechados. A min, persoalmente, o que me importa non é nin de quen é a competencia, que creo que todos temos claro o que di esa lei, nin quen vai a poñer o diñeiro. Tenemos que sentarnos todos, debatir e chegar a acordos para ter solucións entre todos e todas. Iso é, creo, que a nosa labor. Procedemos á votación primeiro da moción do Grupo Provincial Socialista, o punto número 6. Queda aprobada esta moción con 13 votos a favor e 12 votos en contra. E procedemos agora á votación do punto número 8, que neste caso é a moción do Grupo Provincial Popular. Queda aprobada por unanimidade, porque a nós sí que nos interesa que isto se solucione para a nosa provincia. Moitísimas gracias. E agora imos polo punto número 7. Por favor, saben que no salón de plenos non se pode emitir ningún tipo de... Ben, pasamos ao punto número 7, que neste caso é a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego en defensa das traballadoras e traballadores galegos contra a criminalización das baixas laborais por parte do Goberno da Xunta de Galicia. Dictamen, señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, representante do Grupo Provincial Popular, acorde dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Paso a palabra á señora Castro. Grazas, presidenta. Bo día a todas e a todos, compañeros e compañeras deputadas, asistentes. O 8 de abril foi o debate do Estado da Nación, onde habitualmente se expón o traballo realizado, tamén se comunican obxectivos, plans e medidas para mellorar a vida dos galegos e as galegas. E a medida estrela para o problema de vivenda, para evitar que colapse a sanidade pública, para mellorar o ensino, foi, sorprendentemente, por parte do presidente da Xunta, criminalizar a quen madruga e a quen sostén co seu esforzo diario os nosos servizos, a nosa industria, o noso rural, por exercer o seu dereito laboral, que é unha baixa médica cando hai algún tipo de problema de saúde asociado ao posto de traballo. O presidente do Partido da Indecencia chegou a facer referencia a un suposto alto absentismo, unha opinión que non é un feito e que desminten os datos oficiais da AIREF, xa que ese suposto alto absentismo en realidade son baixas laborais, e Galiza é a segunda comunidade con menos baixas laborais de todo o Estado. Ese suposto baixo absentismo vai ser unha excusa para implementar unhas supostas unidades de apoio especializadas para a atención e control de baixas, que o que van facer vai ser auditar e titorizar os médicos de atención primaria, é dicir, poñer en cuestión a profesionalidade dos mesmos, que supostamente, segundo o presidente da Xunta, deben ser uns defraudadores porque dan moitas baixas médicas. Pero, sobre todo, vai servir para reforzar e facer máis grande o negocio das mutuas. Con esta medida, mata dous páxaros dun tiro. Por unha parte, criminaliza as traballadoras e tamén os médicos de atención primaria e, por outra parte, segue aumentando os concertos ca sanidade privada. Pero o relato do chamado absentismo laboral é moi fácil de desmontar. Tamén, segundo datos da AIREF, en 2024 só había 28 persoas de baixa por 1.000 persoas afiliadas á Seguridade Social aquí na Galiza, moi por debaixo das 37 persoas por cada 1.000 do Estado español. O PP o que ten que facer é deixar de facer campaña contra as traballadoras. O ano pasado, por estas datas, tamén dende a Xunta se falaba deste suposto absentismo, pero por moito que se repita 1000 veces, unha mentira sigue sendo unha mentira, e a clase traballadora deixa a pel todos os días para levantar o país. Pola contra, o obxectivo do PP é presentalo como un problema que eleva os custos económicos e perxudica as empresas.
O que quere é xustificar medidas para recortar dereitos e seguir privatizando a sanidade pública a través do negocio das mutuas. E isto non é un problema de absentismo, é un problema de modelo laboral e político. A realidade é que as traballadoras, a clase traballadora está nun proceso de avellentamento e non é casualidade. É consecuencia directa das políticas que atrasan a xubilación e obrigan a prolongar a vida laboral en condicións cada vez máis duras. A reforma laboral de 2011 elevou a idade de xubilación aos 67 anos e actualmente na Galiza unha de cada 4 persoas ocupada é maior de 55 anos. Alén diso, os recortes en sanidade pasan factura e afectan os procesos de recuperación de calquera enfermidade. As listas de agarda en traumatoloxía aumentaron un 76%. Só hai 21 psicólogos por 400 centros de saúde e a media de días de agarda para unha cirurxía en 2024 estaba en 67,1 días, segundo o propio Sergas. Como nos imos a incorporar antes dunha baixa laboral se non hai médico que nos atenda? Se non temos unha proba porque temos que esperar 60 días para que nos fan unha única proba? Ninguén quere estar de baixa, señores do PP. Ningunha traballadora quere estar de baixa e menos que a criminalicen por exercer o seu dereito á saúde. É inmoral seguir perseguindo traballadoras por estar enfermas, como pretenden con estas unidades especiais, que, por certo, dende a Asociación Galega de Medicina Familiar e Común rexeitaron como unha idea disparatada. Porque así o é. Rueda dicía que as baixas laborais lastran a nosa productividade e aseguraba que había unha perda de 2.300 millóns de euros. Pero é outra mentira, xa que producimos máis que nunca e traballamos máis horas que a media dos países da Unión Europea. Os datos de 2024 do IGE, outro organismo moi sospeitoso de traballar para o BNG, é que se a remuneración en euros por posto de traballo asalariado en 2024 é de 36.000 euros, a productividade aparente nominal en euros é de 69.000. E se facemos as contas por hora, por cada hora traballada asalariada, a remuneración en euros sería de 22,5, pero a productividade aparente nominal é de 42,1. As traballadoras galegas dobramos en productividade cada hora que se nos paga e, aínda así, a única medida estrela de Rueda foi perseguir as galegas que están de baixa. Acusar a parte máis feble no canto de poñer medios non é gobernar e, por iso, o primeiro acordo que atoparán é o de amosar o seu rexeitamento á proposta da Xunta de Galiza de endurecer o acceso ás baixas. Porque Galiza non se construí criminalizando as traballadoras. Nós non aceptamos ese relato. Defendemos os dereitos das traballadoras porque é a que nos debemos, mentres que vostedes só traballan para o partido. Grazas. Señor Rivera. Sí, moitas grazas, señora presidenta, señoras e señores deputados. Pois, efectivamente, o señor Rueda leva ao Parlamento de Galicia unha moción eminentemente populista, pero foi tan populista que se equivocou de bando. En vez de atacar a quen sofre o problema, pois, ao final, o que fai foi complicalo, non? Porque sempre ten esa tendencia a poñerse del lado de quen menos o necesita, que as mans privadas, as mutuas e as patronais das mutuas, e iso pois é o que se suma o señor Rueda, non? Realmente non hai un problema serio cos traballadores, como el di. Eu creo que o problema non se chama fraude. O problema é unha sanidade pública absolutamente abandonada durante case 2 décadas e que, como consecuencia, pois temos o que temos, non? En moitos casos, non? Se non hai unha atención sanitaria pública de calidade, pois temos un panorama que nos deixa na situación na que a actualidade estamos a vivir, porque esa sanidade pública afundida e unha precariedade laboral crecente contribúen a ter unha situación como esa. E que fixo o señor Rueda? Pois decidiu, co tema das baixas laborais, decir que hai moito fraude e inventou un inimigo, como fai habitualmente, para non ter que agochar a triste realidade de como está a sanidade pública neste país, concretamente tamén nesta provincia. Pero deso poderíamos falar noutro momento. Falando de datos, ademais, desminten tremendamente esa versión populista do señor Rueda, porque en Galicia hai menos baixas que en calquera outro sitio de España.
Polo tanto, non se entende moi ben isto que di, que temos un problema de fraude cas baixas. O mellor o problema, se é fraude, é o fraude máis contido do Estado, porque é a segunda comunidade autónoma, repítolle, que menos baixas laborais ten por cada 1000 afiliados á Seguridade Social. É un dato obxectivo, non? Eu creo que aquí non estou falseando nada. Estou dicindo a verdade. E que a verdade por diante é moi difícil de soster o que está dicindo o señor Rueda. Pero que sí que temos, desgraciadamente, en Galicia o seguinte. Temos unha sanidade pública que recibe o 12% do orzamento sanitario para atención primaria. E precisamente estes días a Organización Mundial da Saúde nun informe decía que o normal e o recomendable sería dedicar o 25%. Só unha comunidade autónoma en España invirte menos que Galicia. E saben cal é? A Madrid da señora Ayuso. Temos, ademais, 203 días de espera para unha operación quirúrxica, temos o 40% dos concellos galegos en pediatra, temos 3.000 persoas agardando pola valoración da dependencia cunha demora de 393 días e temos máis de 43 mortos o ano pasado en accidentes laborais. Todo isto vai sumando, vai somando, non? E isto non é fraude nas baixas, non? O que se agocha detrás do que fai o señor Rueda para que a xente nos entenda é o que leva facendo o Partido Popular dende fai moito tempo, que é a privatización encuberta dun servizo público. O señor Rueda quere reforzar claramente o papel das mutuas, que sexan eles as que controlen as baixas. Especialmente, dixo o señor Rueda, o presidente de todos os galegos, dixo as de psiquiatría menor. Psiquiatría menor. Así chama a ansiedade, así chama a depresión, que son, segundo os datos, o 30% das baixas en España. Psiquiatría menor. Non me extraña que a xente despois desconecta a veces da política, non? En definitiva, veremos se esta proposta do señor Rueda é legal, porque eu teño as miñas dúbidas, que empresas privadas con intereses privados xestionen os nosos veciños e veciñas que sufren unha baixa laboral. Ao final é unha privatización encuberta da sanidade laboral, da saúde laboral. Isto realmente do que vai é de quen paga a factura da saúde. Segundo o Partido Popular, os problemas á pública e os beneficios á privada. E isto é o que se resume o grandísimo plan de xestión do señor Rueda. Señor Santos. Moitas gracias, presidenta. Bo día a todos e a todas. Debatemos hoxe unha moción que, baixo un título moi contundente, presenta unha realidade profundamente distorsionada. E compre dicilo con claridade desde o inicio. Cando se fala de criminalización das baixas laborais, estás a lanzar unha acusación moi grave que non se corresponde nin coas propostas nin coa actuación da Xunta de Galicia. Porque aquí, señora Castro, ninguén está a cuestionar a dignidade das persoas traballadoras, nin o dereito da baixa médica cando é necesaria. Ninguén. O que se está poñendo arriba da mesa é algo bastante máis razoable. Como mellorar o funcionamento do sistema de incapacidade temporal para que sexa máis áxil, máis eficaz e máis xusto para todos. Señores do BNG e do PSOE, o seu relato baséase nunha simplificación interesada políticamente. Presenta calquera intento de mellora ou revisión como un ataque directo á clase traballadora. E iso non é así. Iso non é só injusto, senón que tamén é irresponsable pola súa parte. Porque un sistema público sólido non se construí negando os problemas, senón afrontándoos. Vostedes mesmos recollen no texto da moción cuestións que compartimos, a duración das baixas, a lista de espera, a sinestridade laboral. Pois ben, precisamente por iso é necesario actuar. E actuar significa analizar, coordinar, avaliar e introducir cambios cando sexan precisos. Confunden control con sospeita generalizada, e non é o mesmo. Calquera sistema público require mecanismos de seguimento e avaliación, non para poñer en dúbida a honestidade da maioría, que, por suposto, actúa con responsabilidade, senón para garantir que o sistema funcione correctamente, que os recursos se empreguen ben e que realmente precisan dunha baixa a reciba nas mellores condicións posibles. Porque tamén hai outra realidade que vostedes evitan mencionar. Cando un sistema non funciona con axilidade, quen sofre é realmente o traballador. Se os procesos se alongan máis do necesario, se non hai coordinación entre distintos niveis asistenciais,
se o resultado non é o máis protección, senón máis incerteza e máis dificultades para a recuperación. En no que respecta a colaboración coas mutuas, sorprende a súa insistencia en cualificala como privatización encuberta. Falamos de instrumentos que forman parte do sistema desde hai moitos anos, incluso cando vostedes estaban gobernando co bipartito. O debate sería non é se existen ou non, senón como utilizalos e con que garantías. Reducir todo iso a un eslogan non contribúe a esclarecer nada. Sobre a siniestralidade laboral compartimos plenamente a súa preocupación. Cada accidente, cada persoa ferida, cada vida perdida é unha realidade intolerable. Pero precisamente por iso debemos abordar esta cuestión con responsabilidade, reforzando a prevención, a formación e a vigilancia, e implicando a todos os actores nestes traballos. Non serve de moito introducir este problema nunha moción, se non se acompaña dun enfoque riguroso e constructivo. Por tanto, señores do BNG, o debate que deberíamos ter hoxe non é se defendemos ou non as persoas traballadoras. Niso, creo que estou convencido de que coincidimos todos. Senón como construímos un sistema que funcione mellor, que responda con rapidez e que garanta os dereitos con eficacia. E para iso fan falta propostas realistas, diagnósticos honestos e vontade de mellora. O que non axuda é levantar caricaturas como fan vostedes, atribuir intencións que non existen a converter calquera iniciativa nun suposto ataque aos dereitos sociais, para nada. E, por suposto, remato xa, fronte a discursos simplistas, compre máis seriedade, fronte a confrontación estéril, máis responsabilidade, que isto tamén vai para o señor Arias, e fronte a relatos interesados, máis rigor. Máis rigor, señores do BNG. Moitas gracias. Señora Castro. Grazas, presidenta. Que bonito dicir que isto en realidade é algo para ser máis áxil e máis eficaces na tramitación das baixas laborais. O gallá, o presidente da Xunta, se expresase así no discurso que deu no debate do Estado da moción, pero el tristemente dixo outra cousa. Falou de absentismo laboral cando estamos falando de baixas laborais, e iso é o irresponsable. Chamarlle absentismo laboral a que un traballador ou unha traballa teña que pedir unha baixa laboral porque non está ben por unha enfermidade asociada ao seu posto de traballo. Iso é irresponsabilidade. Dicía tamén o señor Santos que hai que actuar, e actuar é mellorar a xestión pública, non seguir aumentando os concertos cas mutuas, que, como decía o señor Rivera, son empresas privadas con intereses privados. Quen está supervisando eses intereses, señor Santos? Quen debería estar gobernando? Pois eu creo que o PP na Xunta, non? Será, se é que están gobernando eles, senón igual tamén teremos a culpa dende a Deputación. Mire, tamén decía vostede unha cousa, falaba da mortalidade laboral, e é certo que nos preocupa moito, pero tampouco escoitamos ningún tipo de proposta do señor Rueda sobre isto. En 2025 en Galiza faleceron 43 traballadores e traballadoras en accidentes laborais, máis de 400 na última década, e isto é inaceptable. Pero non importa, porque non se fan propostas, porque o señor Rueda centrouse en criminalizar as traballadoras, igual que o fixo en 2025 por estas datas, onde xa falaba de absentismo laboral. O sea que isto non é algo puntual, sino que hai un patrón no tempo. Pero o PP non está en gobernar e en mellorar a xestión pública. Están outras cousas, como, por exemplo, utilizar os medios públicos de todas e todos para comprar vontades, xa sexa en Lugo, sexa en Viveiro, sexa en Ribeira, sexa en Sarria. Dende o BNG témolo moi claro e, de feito, hai medidas aquí. Nos temos propostas, como, por exemplo, reforzar de xeito inmediato a atención primaria para poder garantir o dereito á saúde, contratar un mínimo de 100 psicólogos, porque lembramos que temos 400 centros de saúde. Así poderemos dar servizo e reaccionar ante o problema silencioso que nos enfrontamos, que é a saúde mental. Incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e garantir que haxa unha prevención eficaz e unha modificación na normativa onde se faga explícita a obriga empresarial de adoptar medidas que protexen a saúde mental das traballadoras, máis aínda co impacto da transformación digital. E máis aínda, o máis importante sería que o presidente Rueda, o presidente de todos e de todas as galegas, incluídas as que non lle votamos, que pida disculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos polas graves acusacións feitas nas que nega a saúde como un dereito e fai da enfermidade un delito. Grazas. Señor Rivera. Si, eu non sei, non me tomen a mal, se tropezarían vindo po pleno, lles caerían as mocións e as cambiarían, porque
ver ao próximo ministro de Economía do Partido Popular, o señor Demetrio Salgueiro, defendendo a moción das baixas laborais e o señor Santos, defendendo o sector lácteo e o sector Santos defendendo o tema das baixas laborais, pois como que me distorsiona un pouco a perspectiva. Pero, será cousa da idade, que me vou facendo maior, que me pasa o tren e todas esas cousas que me despisto. A ver, eu creo que se liaron, de verdade lo digo, pero eu creo que están defendendo aquí, hasta o defenden con certa timidez, porque non nos vexo nada convencidos do que están facendo. Eu creo que están sendo conscientes de que esta proposta é un timo en dous tempos. Primeiro afogamos a sanidade pública, non a dotamos de medios, non a dotamos de recursos, non a financiamos, non temos pediatras, non temos especialistas en saúde mental, e que facemos despois? Criminalizamos a quen padece as súas consecuencias. Mire, señor Santos, o fondo real de isto é que Uxía, que leva 3 meses con ansiedade porque non dá feito os turnos de 10 horas nun supermercado cobrando o salario mínimo interprofesional, que gracias que o subiu o señor Sánchez, pois se temos que esperar por vostedes estaría a 650 euros. É do que estamos a falar. Falamos de calquera persoa anónima que ten unha lumbalxia crónica despois de 20 anos cargando caixas ou unha baixa por depresión por un falecemento dun fillo. Estamos a falar desos casos. Xa sei que a vostedes lles produce gracia, que se rin destas cousas, pero vostedes son os clásicos que votan en contra dos dereitos e dos avances sociais e despois son os primeiros en chamar á porta para disfrutar deles. Esta é a definición máis exacta do que é o Partido Popular. Vostedes hoxe teñen aquí unha oportunidade. Teñen unha oportunidade de romper o guión con Santiago. Señor Santos, ademais, vostede é especialista en facelo, e faino moi ben, porque cada vez que rompo o guión lle montan un chiringuito ali en Friol, pareceme ben. Entonces, faino moi ben, eu felicito, ojalá a mí me fixeran así. Pero poden dicirlle ao Partido Popular, en Lugo non estamos de acordo con isto, os traballadores desta provincia non son sospeitosos, teñen unha oportunidade grandiosa de facelo. É un direito conquistado, e é o que nos distingue dos sistemas onde o traballador enfermo non perde o emprego gracias a que ten un dereito conquistado. Con isto non se regatea, non se privatiza, porque o que están facendo con isto é o mismo que está dicindo Vox, e non se entera. Señor Santos. Gracias, presidenta. Mire, eu xa sei, señor Rivera, que vostede lle sorprende porque tenos envexa. Este grupo ten a capacidade máis que necesaria para debater calquer tipo de debate de calquer tipo de índole, ao contrario do de vostede. Esa é a diferencia que temos este grupo co de vostedes. Oye, igual que vostede ten o delegado de Galloso Castro, que xa me dirá de que coñece o sector primario, é de vacas. A primeira vez que viu vacas foi cando nombraron delegado de Galloso Castro, que foi ali visitalas. Chiringuitos a Xunta non monta ningún. En Friol monta proxectos que dinamizan o noso territorio. Oxalá a Diputación fixera o mesmo. Nesta segunda quenda compre ir a fondo da cuestión. A moción que se nos presenta construe todo un argumento sobre unha idea que non compartimos, que existe unha suposta criminalización das baixas laborais, que tanto lles gusta esa palabra. E se lles digo con claridade, nin esa é a intención, nin esa é a realidade que vostedes queren facer ver. Falar de criminalización é unha afirmación grave, señora Iria, e facelos en base só contribúe a xerar alarma e desconfianza. Aquí ninguén está a poñer en dúbida o dereito das persoas traballadoras a coller unha baixa cando precisan, ninguén. O que se está a propoñer é mellorar un sistema que vostedes mesmos recoñecen que presenta disfuncións. Porque hai algo que non coincidimos, existen problemas, hai procesos que se alongan máis do desexable e hai dificultades na coordinación. E ante iso hai dúas opcións. Mirar para outro lado, como fan vostedes, ou intentar mellorar a xestión, e a Xunta de Galicia aposta polo segundo. Confunden deliberadamente control con persecución, pero cualquier sistema público requiere mecanismos de seguimento, de avaliación e de mellora continua, non só para sospeitar da maioría que actúa con responsabilidade, sin duda, senón para garantir que os recursos públicos se empreguen con rigor e que o sistema funcione de maneira
xusta e eficaz. E sobre as multas volven a recorrer no discurso simplista. Non estamos ante ninguna novidade nin ante un proceso de privatización encuberta. Falamos de instrumentos regulados que, ben utilizados, poden contribuir a facer o sistema máis áxil sen perder garantías, que é o que queremos todos. Por tanto, esta moción non achega solución real e limítase a construir un relato político que busca máis confrontación, como xa nos teñen acostumados, que a mellora efectiva de condicións laborais sanitarias. Por responsabilidade, por rigor e por coherencia cun modelo que aposta por mellorar o servizo público sen caer en discursos alarmistas como fan vostedes. Por tanto, este grupo votará en contra desta moción. Moitas gracias. Señora Castro, turno de peche. Grazas, presidenta. Ante esta problemática, señor Santos, hai dúas opcións. Reforzar o sistema público ou darlle os recursos públicos á privada. E cando algo é un negocio, non é un servizo, señor Santos. As baixas non son un privilexio, son un dereito. E na maioría dos casos son consecuencia de condicións laborais moi duras, de estrés, de enfermidades físicas, mentais, que non aparecen por capricho, senón por un modelo productivo que exixe cada vez máis e coida cada vez menos. Culpar as traballadoras e darlle a volta á realidade. O problema é a precariedade, a falta de prevención, a presión constante e o desmantelamento dunha sanidade pública galega a mans do PP, que xa nin se esforzan disimular que o que quere é reforzar a privada. Os galegos e as galegas merecen respecto, sobre todo, e desculpas por parte do PP, por parte dun presidente que di representar a todas, pero non o fai. Íballes dicir que tiñan agora a oportunidade de desmarcarse e de votar a favor dos galegos e as galegas, pero xa vexo que escolleron, como sempre, o partido antes que os veciños e veciñas. Mais nada, grazas. Procedemos á votación do punto número 7, a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego. Queda aprobada esta moción con 13 votos a favor e 12 en contra. Ben, pasamos entón ao punto número 9. É a moción do Grupo Provincial Popular para instar ao Goberno Provincial a dar cumprimento á sentenza do TSJ e abrir e poñer en funcionamento o Centro de Día Residencial Comarcal de Becerrea. Paso a palabra ao señor Ameijide. Dictamen. Me olvido. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor presidente da Comisión, don Efrén Castro Caloto, dos señores e señoras deputados e diputadas, dona María Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Caserío, representantes do Grupo Provincial Socialista e do deputado non adscrito don José Tomé Roca, acorda informar favorablemente a moción presentada e leválo ao pleno para a súa aprobación se procede. Agora sí, señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. O primeiro, dar a benvida aos veciños de Becerrea que nos acompañan hoxe aquí, unha vez máis demandando xustiza e, sobre todo, demandando que se cumpla o que firmaron, que se cumpla os compromisos precisamente que se tiveron desde esta Diputación Provincial coa súa comarca, co seu municipio concretamente. Esta semana asistimos a unha nova performance da presidenta e do vicepresidente da Diputación, na que debutaron como formato dúo, nunca o fixeran a toda agora, compareceron para recoñecer a dúo que non tiveron máis remedio que rectificar, que os traballadores, por exemplo, de Suplusa tiñan razón, que mentiron e que nos mentiran e trataron de enganar a todos durante estes anos, enganar a todos os lucenses, que a realidade era dura e que non tiñan máis remedio que cumplir cunha sentencia e que lles gañamos desde o Grupo Provincial unha sentencia no Tribunal Supremo e que agora toca acatar. E a presidenta tivo que intentar disimular e facer exactamente o contrario do que votara hai 2 meses neste salón de plenos. Pero tivo que rectificar e darnos a ración. Esta é a coherencia, o rigor e o coñecemento da lei que amosa este equipo de goberno e esta é a palabra, votar unha cousa e 2 meses despois facer a contraria. E isto comezo con esta exposición e vinculando esta sentencia sobre Suplusa porque é exactamente o mesmo que lles vai a pasar en Becerrea. Hai un paralelismo absoluto. Van a ter que facer exactamente o mesmo. Así que vayan preparando un escenario para o seguinte dueto. Eu creo que estaría moi ben para esa interpretación os xardíns da residencia. Hai unha boa vista, hai un bo lugar. É unha pena que probablemente non o coñezan, eu sí, e os que nos acompañan tamén. E unha pena, e estou deseando que teñan que ir o vicepresidente e a presidenta ali a recoñecer que nos mentían, a recoñecer que durante anos estuveron ríndose e intentando enganar os veciños de toda a comarca e que terán que acatar as sentencias xudiciais, como fixeron en outros casos. Por tanto, que terán que recuar. Anos de sectarismo, anos de odio interno, anos nos que o Partido Socialista,
por parte do seu secretario, sometía os seus deputados, incluída esta presidenta, anos de sometimento aos complexos de Tomé, os complexos de quen tiña que impoñer os seus criterios persoais por riba dos intereses dos veciños desta provincia, co amparo do Bloque Nacionalista Galego, co apoio do Partido Socialista, que o sigue apoiando a día de hoxe. Complexos que fan que 96 familias non poidan estar disfrutando ou tendo os seus familiares internos nese centro de maiores. Que outras 40 non poidan telos neste centro de día, ou que non se hayan posto en marcha máis de 50 novos postos de traballo. Miren, cando non cumplen a lei, pero cando non cumplen o firmado como este convenio, ten que actuar a xusticia. E o Concello de Becerreá, a Corporación de Becerreá, foi valente e acudiu ao xulgado. Acudiu ao xulgado e saben que lles dixo o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia? Que os enganaron, que non cumpliron, e tiveron a valentía de reclamarlo, que estiveran durante anos desatendendo o convenio que asinaran. E ganáronlles. O señor alcalde de Becerreá, o seu excompañeiro, ganoulles. A Corporación de Becerreá ganoulles. Estes veciños que viñan aquí constantemente ganáronlles no xulgado e terán que acatar e terán que cumplir esta sentencia. Anos desatendendo todas as propostas que lles facíamos desde este grupo provincial e que lles facían os veciños de Becerreá, pedíndolles simplemente que abrisen a residencia, que cumplisen os compromisos que asinaran no 2016 nese convenio que firmaran para a construción dunha residencia. Que cumplisen con ese investimento comprometido, que abrisen esa residencia que leva máis de 4 anos rematada e a teñen pechada por caprichos políticos, por complexos do que manteñen de alcalde de Monforte e de presidente na sombra desta institución. Que cumplisen e que ese 1.300.000 euros que lles deben os vecinos de Becerreá por ese convenio, os apliquen para poder equipar a residencia que sigue sen equipar. Oiga, é que eu non digo, ademais, que ese 1.300.000 sexa inventado, non, é que o dice a interventora municipal, a interventora provincial, neste informe do ano 2023, no que se fala explícitamente dunha cantidade de 1.318.781,98 euros e a incorporación que se faría precisamente con esta finalidade, porque é a baixa do convenio. Devólvanlles o que lles deben os veciños de Becerreá, porque é o que lles dice a xustiza, porque é o que lles dice o convenio, porque o que lles dice a palabra, se é que a teñen, se é que a cumplen, que xa sabemos que non. Así que hoxe pedímosles algo tan simple como cumplan as sentencias. Parece que non hai nada máis que decir. Señor Rivera. Moi bo día a todos os, non sei se veciños ou membros da plataforma de Becerreá. Eu creo que o señor Ameijide ter que poñer un garabato nunha moción de censura e levála a entregar ao rexistro, o debeu deixar así un pouco despistado, porque, como sempre, volve a mezclar unha sentencia en relación cos traballadores de Suplusa, que unha sentencia... Xa lle gustaría que foran iguais, xa lle gustaría, señora Meijide, xa lle gustaría. Mira, eu quero aforrarlles o tempo, a xente que veu aquí a escoitarnos, e, sobre todo, quero aforrarlle o teatro a vostede. Teatro que tivemos esta semana no Concello de Lugo, do que vostede, ademais, é concelleiro asinante, promotor, supoño que home de palla, porque só entregou un papel, non lle dixeron decir nada máis. E, ademais, eu tiña ilusión, hasta me sentía un pouco orgulloso, porque decía, o mellor ahora o señor Ameijide vai ter que traballar. E acabo de ver no Progreso que dice, bueno, xa se verá o que pasa co señor Ameijide. E digo, home, por favor, non me den esta decepción, a ver se o señor Ameijide lle deixan xestionar algo por algunha vez, e que non lle van a deixar nin agora. Home, pon un aniño, poñano a práctica, un ano, a ver que saca adiante este señor, porque é que non fixo nada. Leva 20 anos chupando do teto do público e non hai nada, non? Encima da mesa. Entón, aforrándolle tempo, señor Ameijide, o que di a sentenza non é o que di vostede, eso xa para empezar. Eu non sei se ya preparan, porque ao mellor esta non tivo tempo con estes temas nos que anduvo enredados esta semana, pero non di nada deso do que di vostede a sentencia. Di que se abra a residencia. Cousa que, por certo, para decir eso, votaron un ano. Votaron un ano para decir que se abra a residencia. E creo que se están obviando algunhas cuestións de certa enjundia. E dirixíndome aos veciños de Becerreá que estuveron no pleno, voulles poñer un exemplo do que é o señor Ameijide. O señor Ameijide é capaz
de autotorgarse esta moción e cando este grupo de goberno pide un parque comarcal para os veciños da montaña, que mellorará a súa seguridade, que mellorará que as incidencias sexan atendidas, acaban de votar en contra. Non lles compren o discurso, que son así de rariños. Residencia sí, pero parque comarcal no, que me veñan de Sarria a máis dunha hora e media. Esa é a doble vara de medir do señor Ameijide. A doble vara de medir. E chegan tarde, mal e arrastro, porque o que vostedes piden xa se leva facendo. A propia presidenta lles quere comunicar personalmente a xente da plataforma os avances que se están dando na residencia, incluído tamén o seu alcalde, a Corporación Municipal de Becerreá. Os trámites para a posta en marcha da residencia son anteriores á emisión do fallo xudicial. Hai máis de 77 trámites realizados, que, por certo, algúns se lle piden á Xunta de Galicia, pode miralos no expediente, señora Meijide, se fixera máis traballo, menos política desa que lle gusta facer, pois vería que algúns foron solicitados á Xunta de Galicia, tal vez tardou ou enredou máis do necesario. Porque non se equivoquen, se hai, e agora, co paso do tempo, estou convencido, se hai alguén a que non lle interesa que se abra esa residencia é o Partido Popular. Porque os primeiros en alegar, ademais dos membros da plataforma, foron eles, foron vostedes. É un dato obxectivo, como fago sempre. Podenlles gustar máis ou menos, pero os meus datos son obxectivos. Presentaron formularios tipos de alegacións que non tiñan base, non tiñan absolutamente ningún tipo. Todo eso, evidentemente, demorou certas cousas, como tamén demorou un defecto, un proxecto que saben que era defectuoso. Pero, bueno, señora Meijide, a mí o que xa me parece de perogrullo é que vostede, como voceiro, lle pida á Deputación que non recurran. Mira, non sei o que vai a facer, pero con que base xurídica? Porque lle apetece. Levantas un día e dice, non recurran. Home, non, hai que ser un pouco serios. A Deputación ten a súa asesoría xurídica, xa fará o que lle corresponde, pero que se atreva a todo eso. E, sobre todo, vostede, que mira, é que se contradí constantemente. O rei do recurso. Nesas chaquetiñas do Xacobeo voulle serigrafiar por detrás, soy el rei del recurso. Vostede me di a min que non recurra. Home, xa saberá a presidenta o que terá que facer, non? E vostedes son dos de a Deus rogando e co mazo dando, porque non abrir unha residencia en 20 anos pública nesta provincia, eso sí, van a pisar os xardíns. E non mos pise moito que ainda mo vai estropear. E debería pedir permiso. Porque cando eu vou a casa dos demais, o primeiro que fago, primeiro educación, é pedir permiso, señora Meijide. E van ali algúns alcaldes que eu creo que van aos pinchos. Señor Rivera, finalice. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, tan preocupado está da residencia de Becerreá que dedicou gran parte do tempo a outros temas. Encima mentindo, porque, mire, xa lle explicamos, pero só hai que ler a sentencia que non falaba en ninguna sola línea dos traballadores de Suplusa ou se tiñan que traballar para Suplusa, para atrás ou para a Diputación. Ni unha sola línea. Era unha demanda que puxeron vostedes por unha compra dunha acción. E di que gracias a que acatamos esa sentencia tomamos esa decisión. Home, vostede utiliza os traballadores de lado da señora Candia e despois, claro, eu creo que é a única persoa que lle pode sorprender que non goberno bipartito ou non bipartito, presidente e vicepresidente den unha rolda de prensa conxunta. Pasa dentro da normalidade de calquera goberno. Eu xa sei que nos seus teñen moitos egos e meten moito codo incluso con compañeiros, pero aquí o único que se fixo é a normalidade. E un traballo que non foi obligado por ningunha sentencia, porque a compra dunha acción nada ten que ver cos dereitos dos traballadores. Polo tanto, non minta, porque además os traballadores e as traballadoras non son parvos, e eles sí que leen as sentencias. No referente a residencia de Becerreá, aquí non empezou falando de competencias, quizás se lle olvidou, pero mire, para que os veciños e as veciñas sepan a realidade, se a residencia se fora a abrir por mandato dunha sentencia, significaría que todo este tempo o goberno da Diputación estivera parado. Polo tanto, dende o ditame desa sentencia, ou futura apertura da residencia, estaríamos falando de moitos anos, porque todos os trámites que describiu o señor Rivera foron moi anteriores a esa sentencia.
Polo tanto, tamén o centra no recurso. E mire, xa lle digo unha cousa, para que lle quede clariño a vostede e aos veciños. Recurso ou non recurso que se decidirá con criterios técnicos, porque tamén hai que ver ata onde pode decidir ou non un xuzgado e se son competencias dun goberno provincial ou non, e será se se recurre ou non con criterios técnicos, a residencia vai se abrir. E non se vai esperar a se se pon recurso, se se dicta dictamen sobre recurso ou non. A área que dirixe o señor Rivera está traballando neso. Polo tanto, o resume claro, máis alá de calquer outro debate, e que xa o teño dito moitas veces, pero é a realidade. Residencia en Becerrea, sí, gracias ao goberno provincial e a pesar do Partido Popular, que tendo as competencias, o único que se dedicou é a poñer trabas e a recoñecer públicamente que non iban a aportar un duro nin para de Becerrea nin para ningunha outra residencia provincial. E esa é a única realidade. Vostede pode vir aquí a colgarse a medalla dunha sentencia que o único que di é que hai que abrila en abstracto, e iso podería ser sine die, e vais a abrir moito antes deso, e quere colgarse esa medalla. Pero sabes de que ten o Partido Popular a medalla en Becerrea, na montaña e na provincia de Lugo? O desleixo ás persoas maiores. Porque tendo a capacidade económica e as competencias, abriron 0 residencias públicas nos últimos 20 anos. E a comparación con o goberno provincial non se sustenta. Así que non trate de manipular aos veciños e veciñas, igual que quería facer cos traballadores de Trasa, antigos traballadores de Suplusa, porque a xente non é parva. Señora Mejía. Moitas gracias, señor Castro. Home, o da sentencia de Suplusa pouco hai máis que dicir. Hai 2 meses decían aquí que non iban a facer o que nós lles pedíamos e exactamente 2 meses despois fixeron exactamente o que nós lles pedíamos porque decíamos que eso era o que implicaba a sentencia. Pero, bueno, oiga, vostede monte a súa realidade paralela ou o que queiran. O bon é que os traballadores de Suplusa, gracias á presión e gracias á sentencia que gañamos dende o Partido Popular no Supremo, van a estar na Diputación, de onde nunca os deberan votar nin os do Bloque, nin os do Partido Socialista. Dito isto, nada máis que dicir. O señor Rivera está un pouco nervioso, non é capaz de centrarse na materia, e por eso quere ou ten vese obligado a explicarlles aos veciños de Becerrea o que acaban de escoitar agora aquí. Estaban aquí presentes, non fai falta que lle explique, nin que lle indique como teñen que entender as cousas. Saben entender eles perfectamente. E coñecen este caso tan ben o mellor que vostede, e incluso que a min tamén, moitísimo mellor, porque o padecen cada día. Moitísimo mellor, señor Rivera, moitísimo. Non veña aquí a dar leccións a naide. Chegalle de caramba aplicalas para vostede mesmo, que ten bastante que rascar na súa casa e na súa vida. Pero eu neso non me vou a meter nunca. Vostede siga o seu. Realización de actos de trámite insignificantes o dilatorios e, sobre todo, no suficientes en cuanto ni satisfacen el interés legítimo de la demandante ni la finalidad del propio convenio. No interrumpe la situación de inactividad material. ¿Qué dice a sala? ¿Qué dicen 3 magistrados do Tribunal Superior de Justicia de Galicia? Consideran que concurren todos os elementos para estimar que a Diputación incorreu en inactividade. Isto é o que acaba de ler na sentencia. Miren, o fallo do Tribunal Superior de Justicia de Galicia estima íntegramente o recurso contencioso administrativo do Concello. Declara a inactividade da Diputación Provincial de Lugo. Condena a Diputación á apertura e a posta en funcionamento de acordo co convenio que vostedes asinaron. Que vostedes, que os seus compañeiros, que os seus presidentes, que esta institución ten que cumprir. Porque está firmado por esta institución. Non se equivoque. Por eso decimos que non recurran, que non presenten recurso, porque van a perder outra vez, porque van a volver a perder, e porque nos vai a custar máis castas aos lucenses, e porque vamos a seguir dilatando trámites e dilatando plazos para ter esa residencia aberta. E iso que lles pedimos, que non tire os cartos dos lucenses, e que cumpla cos veciños de Becerrea o que lles asinaron, e o que non aplicaron polos complexos do señor Tomeo fronte desta institución. Eso é o único motivo polo que non cumpliron este convenio. Por tanto, cumplan o convenio, equipen esa residencia co 1.300.000 euros que lles dice a interventora no ano 2023 que están reservados, que o pon aquí neste informe, ou onde os gastaron? Leváronos para outro sitio? Pois aquí recoñecían que había esa baixa. Hai que aplicala. E hai que abrila en igual condicións que as outras da rede, porque é o que se acordou no seu día. Por tanto, non engañen, non mintan. Señora Meijide, Céntrese en traballar rematou o seu e pare de turno. insultar, señor Rivera, que non lle vai ben por aí.
Señor Rivera. Non, home, insulta vostede. Ten ese deje castellano manchego de ir aí chulesco e marrullero e tal, pero aí non me vai a topar porque afortunadamente non teño bastante máis educación que a que lle ofreceron a vostedes como se manifesta pleno a pleno. Tamén lle digo unha cousa clara, máis que a min sobre a residencia de BCRA hai moi pouca xente que sepa neste salón de plenos. Neste salón de plenos. E yo digo con esta seriedade. E probablemente moi pouca xente sepa máis que a min sobre residencias nesta provincia. Moi pouca. Dende logo, vostedes de residencias públicas nesta provincia non teñen nin idea. Saben por qué, señora Meijide? Porque vostedes van a pisar o céspede ali no xardín en Becerreá, onde estaba o burro, saben? Ali. E eu dedícome a tratar de abrilas. Vostedes torpedean deliberadamente a súa apertura. Vostedes dilatan os trámites. Vostedes engañan e manipulan a xente. E, mentras tanto, aquí seguimos traballando. Se vostede ten un certo nerviosismo, que eu lle podo asegurar que non o teño, como dixo vostede, o mellor xa me pasou o tren, e vostede estáse intentando subir en marcha, xa llo dixen, por aí vin pasar a moita xente, por onde está vostede, e non sigue ningún, non sigue ningún. E as súas aspiracións son lexítimas, pero non se despiste, porque ao mellor, como moito, o gran servicio que lle prestou o Partido Popular é entregar no rexistro do Concello de Lugo unha simple moción de censura. Vólvolles a repetir. Vostedes teño a sensación que o grupo do Partido Popular nesta Diputación é como un grupo de WhatsApp donde non se sabe quen é o administrador, porque andan aí con Xogo de Tronos. E o tempo me dará a razón. En relación con todo isto que vostedes traen, fan unha interpretación, como sempre, torticera da sentenza, hai que abrila. Bueno, eu tamén teño as miñas discrepancias porque conozco exactamente ese caso en profundidade. Non se preocupe, señora Meijide, pasa que cada vez venlle menos xente conocida a BCRA. Primeiro foi a dos anónimos, despois foi a señora dos bolsos, outro día ve un que non sei quen era, eu creo que van alcaldes que non saben nin o que van, pero, en definitiva, nesta institución estáse traballando. E voulle dicir unha cousa, porque seguramente vostede non o saiba. Unha distancia moito máis próxima da que estamos vostede e eu. Sabe quen lle dixo que non os veciños e veciñas de BCRA cando lle pedimos que nos botase unha man a presidente a min? O presidente da Xunta de Galicia, ese que é tan amigo seu, o señor Rueda. Teñen a competencia para abrir as residencias e non foron capaces de nin abrir unha soa residencia pública. Se isto se abre, vai ser gracias á Deputación, non gracias á Xunta de Galicia ni ao Partido Popular. Moitas gracias. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Bueno, eu non quero repetir os argumentos, pero vendo como tratou o tema dos traballadores da extinta Suplusa e a sentencia, que xa lle digo, non ten nada que ver cos traballadores, agora volven facer o mesmo. Creen e pretenden facerlle ver a alguén que non sei a quen van convencer de que a residencia de BCRA se vai abrir porque o dice un xuez ou unha xueza, ou en tal caso un tribunal. Eso realmente cree vostede que é creíble? Non, non é creíble. E como lle dixen, o resumen de toda esta polémica é que BCRA vai ter unha residencia a pesar da Xunta de Galiza e a pesar do Partido Popular. E esa é a única realidade, porque o 100% dos fondos van ser provinciais. E o 100% do traballo provincial tamén, dos funcionarios e da área que dirixe o señor Rivera. E claro, escandalízanse se dice o señor Rivera que é o que máis conoce de todas as residencias da provincia. Home, pois eu non me sinto de menos con él se dice eso, porque eu creo que eso é unha realidade que todos podemos asumir. Alguén que leva tanto tempo ao fronte desa área e con tanto traballo, pois é unha realidade. E vostedes fixeron aí aspavientos como o que dice o señor Rivera. Dice a realidade. E iso é porque hai traballo. Sabe que non sabe nada? Ningún alto cargo, ningún conselleiro, nin ningún funcionario da Xunta sabe nada das residencias públicas da provincia de Lugo, porque nada fixeron. Nada fixeron.
E xa lles digo, a única medalla que se pode colgar vostede, o Partido Popular e todo o seu grupo é o desleixo ás persoas maiores desta provincia. Porque se chegamos ao punto de que a Diputación de Lugo ten que abrir as residencias é porque era unha situación límite, non só en Becerreá, non só na montaña, senón en moitas comarcas. Porque vostedes, con as competencias, abandonaron esta provincia. E agora, non sei con que cara, queren ter un papel protagonista cando nunca o tuveron. Así que a realidade é como dixen na outra e como rematou o señor Rivera, vai haber residencia en Becerreá, hai moito traballo feito, estamos xa na parte final e non é gracias a unha sentencia, non é gracias ao Partido Popular, é gracias ao traballo do Goberno da Diputación Provincial. Señora Meijide, turno de peche. Señor Rivera, sabe que lle teño certo aprecio no personal e eu diríalle que a humildade é o último que debera perder. E é precisamente o que máis escasea no seu día a día. De verdade que teña cuidado coas cousas que dice, porque ao final, mira o que me decía tamén o señor Tomé hai uns meses, e mira onde está ele agora. Mira onde está ele agora. Teña cuidado, seña prudente, sexa humilde, e entendámonos ben que non fai falta de verdade ir así pola vida, porque non vai chegar a ningún outro sitio. Así que nada, señor Castro, dice que as sentencias judiciais a vostede danlle igual e que os protagonistas son vostedes. Son os protagonistas de ter cerrada esta residencia dende hai 4 anos. Nós non queremos ser protagonistas de nada. Nós vamos a estar ata o final, defendendo a apertura da residencia de Becerreá. Igual que defendemos os traballadores de Suplusa e conseguímolo. E conseguiremos a apertura desta residencia. E estaremos aquí traballando por elo ata o final e colaborando coa plataforma, co Concello e cos veciños da comarca. Señora Meijide. Teño que intervir outra vez. Ao mellor, señora Meijide, se está empezando a poñer nervioso porque efectivamente sabe que os xardíns da residencia van a ser o próximo escenario. Porque, como sabe, e me vai coñecendo, e sabe que traballo, e que non me movo nin pola presión do Partido Popular, nin por sentencias que poida haber encima da mesa, sino que me movo moitísimo polo sentido común, e por pedir informes e rodearme de xente que sabe máis que a min para poder guiarme na toma de decisións de xeito moi coherente, ao mellor sabe que eso que empezou dicindo de isto nunca se fixera antes. Igual empeza a estar nervioso porque teño unha próxima visita á residencia de Becerreá, estou movendo aquí informes e documentación para, por suposto, abrir a residencia de Becerreá gracias a este equipo de goberno e gracias a esta casa. Procedemos á votación desta moción do Grupo Provincial Popular. Queda rexeitada esta moción que busca confrontación política unha vez máis, con 13 votos en contra e 12 a favor. Ben, no seguinte punto temos unha moción de urxencia, creo que xa se lles entregou e a teñen en riba da mesa. Imos primeiro a votar a urxencia da mesma e para iso pasolle a palabra a Pilar. Antes, dictamen do señor secretario, non hai. Non está. Señora García Porto, pasolle a palabra. Gracias, señora presidenta. Para motivar a urxencia, dicirlles que o que traemos hoxe a pleno non é un debate político máis, é un debate sobre democracia, sobre regras, sobre límites, sobre respeto á vontade cidadá, porque o que sucedeu no Concello de Lugo non é unha discrepancia política. Pido silencio na sala, por favor, para continuar coa sesión plenaria. Continúe. Dicía que o que aconteceu no Concello de Lugo non é unha discrepancia política, senón que estamos ante un feito moitísimo máis grave. Estamos ante un claro caso de transfuguismo utilizado para alterar o resultado das urnas. É o capítulo máis escuro da historia democrática e ética política da cidade de Lugo. Unha moción de censura que aínda non se materializou, pero si se rexistrou.
Polo tanto, a urxencia ven motivada porque estamos no prazo que transcorre entre a súa presentación e a súa aprobación. Ben, procedemos a votar a urxencia desta moción. Prospera a moción con 13 votos a favor e 12 en contra. E para defendela paso a palabra á señora García Porto. Día 22 de abril do 2026. A exalcaldesa de Mondoñedo, voceira do Partido Popular no Concello de Lugo, vicepresidenta primeira do Parlamento de Galicia e presidenta provincial do Partido Popular na provincia de Lugo, Elena Candia, rexistrou unha moción de censura contra o alcalde Miguel Fernández. A iniciativa non se sustenta en ninguna causa política sobrevida, nin nunha denuncia de corrupción, nin nunha perda de confianza democrática constatable. Susténtase exclusivamente no voto dunha tránsfuga que é aproveitado por parte da señora Candia. A moción de censura é un instrumento legal contemplado no noso ordenamento democrático, pero non deberá ser utilizado de calquera xeito, nin a calquera prezo. Que algo sexa legal non quere dicir que sexa honesto. A democracia representativa sostense sobre un principio elemental, que é a vontade popular, a vontade cidadá expresada nas urnas. Cando ese mandato se altera por medios alleos ao voto cidadán, non se debilita só un goberno concreto, senón a confianza da veciñanza, e faino ademais no propio sistema democrático. Quen utiliza unha tránsfuga e quen abandona o seu grupo de orixe para alterar as maiorías saídas das urnas fai unha práctica contraria á lealdade democrática máis elemental. Desgraciadamente, este feito non é novo para vostedes e moitísimo menos para Elena Candia, xa que no ano 2015 foi elexida brevemente presidenta desta institución, da Deputación de Lugo, grazas a unhas manobras na sombra que aínda hoxe ninguén soupo explicar abertamente. Falamos dos autonómimos, non sei se se lembran. E 11 anos despois, a mesma persoa repite o esquema de fondo, pretendendo chegar ao goberno municipal de Lugo grazas a unha concelleira que se presentou nas listas doutro partido e que abandona o seu grupo e decide pactar por pura ambición e egoísmo personal co Partido Popular. 11 anos de distancia, pero a beneficiar é a mesma, Elena Candia. Cústanos de verdade chamarlle a eso casualidade. O pretexto que quero desmontarlles é o discurso da parálise e da deriva co que a señora Candia intenta xustificar a súa moción de censura, que non se corresponde, dende logo, ese argumento coa realidade. O mandato no Concello de Lugo viviu golpes persoais enormes, perdas humanas, 3. Falecementos da alcaldesa Paula Alvarellos, falecemento do concelleiro Pablo Permui e o da concelleira Olga López Racamonde. E, pese a iso, o goberno bipartito do Bloque Nacionalista Galego e do BNG, encabezado polo alcalde por Miguel Fernández, mantivo a capacidade de xestión, atendeu as necesidades da veciñanza e non paralizou ningún proxecto. Houbo moitísima dor, inmensa, probablemente non sexan capaces de imaginarse canta, porque a parte humana, algúns levámola de outra maneira. Pero a parte diso, non se paralizou a cidade, continuaron co seu traballo. A operación impulsada pola señora Candia resulta especialmente reprobable precisamente por iso, porque mentras se compartía públicamente nas condolencias, mentras poñía o luto para ir aos funerais, practicaba en despachos tan escuros como as súas roupas tamén negociacións tan escuras como o propio luto. Non é unha convicción ideolóxica, é unha valoración ética e moral do que aquí sucedeu. Calquera persoa con sentido común da decencia política, pero tamén humana, pode facer esta mesma reflexión pola súa conta. A señora Candia sabe ben do instrumento da reprobación, porque o promoveu e defendeu-no nesta mesma institución noutras ocasións, pero se lle aplicásemos a ela a mesma vara de medir que ela aplicou a outros, o seu apoio expreso a unha moción de censura sustentada no transfugismo obríganos necesariamente a reprobala públicamente neste pleno.
E tamén quero facer unha mención á concelleira María Reigosa. A súa entrada na vida pública municipal produciuse nas circunstancias máis dolorosas ás que me referín fai un momento. Ocupou a acta que un compañeiro falecido deixou. Debería de traducirse isto nun compromiso reforzado co proxecto, pero levou a institución a que se vira eclipsada polas súas imparables ansias de poder. O transfuguismo mal utilizado por parte da señora Candia lévanos agora á deriva desta moción. Moitas gracias. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Casi coincidimos no rexistro desta moción ca nosa emenda, ca que non encontraban. Ás 10:53 acordáronse do que pasaba en Lugo 6 días despois do rexistro desa moción de censura. Tiveron que agardar ata 7 minutos antes do inicio deste pleno para presentar esta proposición. Isto é todo o que lles preocupa a Lugo e isto é todo o que lles preocupa ao seu compañeiro Miguel, que, por certo, voto en falta que non sexa o propio alcalde o que defenda esta moción sendo tamén deputado desta corporación, porque añadiría moito máis coñecemento da situación do que pode amosar esta propia deputada. Esta proposición de urxencia chega tarde mal e arrastro. Tarde mal e arrastro, que é exactamente o motivo polo que houve que facer esta moción de censura, porque é precisamente as 3 palabras que definían o funcionamento deste goberno municipal no Concello de Lugo durante todos estes últimos anos. 27 anos, pero moi especialmente unha decadencia total e absoluta nos últimos anos. Anos de descontrol, anos de desacordos, anos de parálisis, anos de non falarse entre os socios de goberno, pero que hai meses de non falarse entre os propios compañeiros do Partido Socialista. Isto é o que nos leva a unha moción de censura. Unha moción de censura a un goberno incapaz de gobernar, porque é incapaz de falar entre eles. Como van a gobernar unha cidade de 100.000 habitantes cando non son capaces de dirixirse a palabra entre 12 compañeiros? É imposible gobernar así. Isto é o que ocorre no goberno municipal de Lugo, señora Porto. Esta é a realidade. A realidade é que Lugo estaba paralizado e que unha moción de censura é un mecanismo absolutamente legal, recollido na Constitución, recollido no ordenamento xurídico, absolutamente legal, que se utiliza para cambiar un goberno cando un goberno non pode seguir, porque non ten capacidade de xestión, porque non ten capacidade de goberno, porque non ten capacidade nin de falarse entre eles. Eu entendo que lle faga moita gracia ao señor Rivera e a señora Porto, pero aos lucenses preocupábanos moito esta situación. E por eso hai esta moción de censura. É legal, sí. Usaron a todas as forzas políticas nos últimos anos? Sí. Vostedes usárona para desbancar do goberno o señor Adolfo Suárez cando entrou Felipe González. Usárona para desbancar o señor Rajoy cando entrou Sánchez, por cento, defendendo a Ábalos. Ábalos tamén é noticia estes últimos días, pero por outros motivos. Usaron en Requena, en noviembre de 2015, na Higuera, en Jaén, en setembro do 25, en Noia, estes últimos meses, no Irixo, en Viana do Bolo, fai pouco tempo, na Diputación de Lugo. Acusan a señora Candia de non sei que no ano 2015. Non, a moción de censura fixeron a vostedes. Vostedes enganando por segunda vez a un compañeiro seu. Porque, como lles dixeron, son uns trileros. Enganaron os primeiro, e volveron a reconvencer, e volveron a enganar. E volveron a enganar. E isto é o que está pasando constantemente. Que non se poden vivir décadas enganando aos compañeiros. Así lles vai. Por eso non se falan entre vostedes no Concello de Lugo. Este é o problema que había ali. Miren, valen cando se presentan as mocións de censura por parte do PSOE ou do BNG e non valen cando os presentan outros partidos? Hai que ser coherentes na vida, señora Porto. A lei é igual para todos. E cando un proxecto non pode continuar porque non teñen capacidade de facer absolutamente nada, porque non se dirixen a palabra, porque non son capaces de impulsar nada e porque paralizan absolutamente todo, evidentemente hai que cambiar ese goberno. Por responsabilidade. Por responsabilidade. Miren, acaba de facer alusión aos falecementos que houve nesta corporación. Vai-me permitir que eu non toque ese punto no debate, porque respeto tanto a esas persoas que eu non penso utilizar. Son os seus compañeiros. Vostedes saberán o que fan cos seus compañeiros. Eu, nin ningún de nós, vai a tocar ese tema nunca, porque os respetamos demasiado para utilizalos como se utilizan neste texto. Eu non o vou a facer. E constame que os familiares non lles está gustando o máis mínimo, pero sigan por ese camiño vostedes.
Falando de honradez, na moción de María Reigosa, de profesionalidade, de trayectoria e de solvencia técnica, probablemente a señora Reigosa estas características son as que lle levaron a tomar esa decisión. Esa decisión ante uns compañeiros de goberno que lle deixaban expedientes irregulares que querían que firmaran. Ante compañeiros de goberno os que lle pedían que se fora un día de vacacións para firmar as facturas que ela decía que non firmaba. Probablemente esa honradez e esa trayectoria é a que lle leva a non comulgar cas rodas de molino que lle piden dende o seu partido. E sigan intentando incendiar as calles, sigan intentando crispar a opinión pública. Non o van a conseguir. Non son capaces de falarse entre vostedes. Non convencen a naide nesta cidade. Señora Meijide, me remito. finalice. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, eu vou obviar por completo a intervención do señora Meijide, porque aqueles que non respetan o mandato democrático non merecen ser tratados igual nun debate democrático e nun pleno como este. E, polo tanto, comprar o argumentario de que quere defender. Comprar o argumentario. Non se poña nervioso. Vale. Por favor. Ben, como decía, o Grupo Popular non entende a democracia nin atendendo os votos dos veciños, nin deixando falar aqueles que dicen cousas que non lles gusta. Eu son de Sarria e viví moi pronto na miña militancia política as malas artes do Partido Popular e o que significaba unha trásfuga e como era vender a vontade popular e a confianza dos compañeiros neso. Polo tanto, sabía e sei por experiencia que o Partido Popular non ten límites para chegar aos gobernos e utiliza as artes máis oscuras e calquera método que considere que o vai levar ao poder. Pero teño que reconocer que, aínda tendo esa consideración, no que ten que ver co Concello de Lugo, superaron os límites. Superaron os límites da moralidade. Eu sempre me enseñaron a miña familia, aos meus compañeiros, o ensino público, que o importante era ser boa persoa. E pásenlle o filtro, a actuación que está tendo a señora Candia e o Grupo Popular no Concello de Lugo. Que boa persoa sería capaz de aproveitar unha desgracia como a que sufriu o Grupo Provincial Socialista, aproveitarse de quen deixa vender os seus ideales chegando a un cargo despois destas desgracias e utilizar todo eso para chegar ao poder. Poñendo de excusa non sei que ven para a cidade que todos sabemos que a realidade é que vai haber un bloqueo, que non há, nadie que entra pode facer nada, pero négome a ir por esa vía, porque aquí o que se desbate é se vale todo en política, se a moralidade e a ética é importante, se o respeto ás urnas é importante, os políticos e as políticas podemos facer calquer cousa con o obxectivo de chegar ao poder. E eu dígolles que non, que a sociedade de Lugo, da cidade de Lugo e da provincia de Lugo non acepta as inmoralidades. Non todo vale. Non vale pasar por encima de calquer cousa do que votou a xente da vontade popular para chegar ao poder. E iso é unha losa que van levar sempre. A señora Candia Cameza, pero todos os que asinaron esa moción de censura. Porque non todo vale. E vostedes sabrán por o que fixeron, solo por ansia de poder e por a indecencia. E seguramente lle parezcan palabras moi gordas, pero é que son. A súa actuación é o peor que vin na miña vida en política. O peor. E mira que non hai exemplos de cousas sucias en política. Pero que esta non pasa ningún filtro. Salgan ás rúas de Lugo e pregunten. E non se trata de esquerdas ou dereitas. Trátase de moralidade. Non se poñan nerviosos. Porque o que fai cousas sucias ten que oír o xuizo dos demais. Non se poñan nerviosos. Deixen falar. Deixen falar. Non se poñan nerviosos. Vostedes sábenno, que fixeron unha cousa que non pasa ningún filtro. E esa vergonza levaránna sempre. E, por sorte,
o pobo de Lugo e esta provincia vai ter memoria. E se non, verano. Avergóncese do que fixeron. Señora García Porto. Que é un instrumento legal xa lle dixen eu ao principio, señora Mejide, pero tamén lle dixen que neste caso non fora utilizado de forma honesta. Por exemplo, Pedro Sánchez, coa súa moción de censura, valeuse de grupos de votos que non apoyaran a investidura de Rajoy. É ben distinto eso de aproveitarse dunha tránsfuga, que é o que fixeron vostede. Por certo, eu fagolle unha pregunta. Van a levar nas próximas listas ou van a cumplir co que dixo Rueda, que xa anunciou que non descartaba un carguiño na Xunta? Mire, aquí hai un feito incontestable. Unha concelleira elexida nunha lista política abandona ese proxecto e permite cambiar unha maioría. Eso é transfuguismo. E hai outro elemento que fai que esta situación sexa especialmente grave. Non é un feito aillado, non é un feito novo, ten antecedentes e aí é onde entra en xogo a figura clave neste debate, Elena Candia. Porque esa non é a primeira vez, xa llo dixen antes, remito aos feitos do 2015. E agora, 11 anos despois, repite o esquema. Non é casualidade, é un patrón de comportamento político, señora Meijide. Iso obríganos a facer unha reflexión política seria, porque cando determinadas prácticas se repiten, deixan de ser excepcións, convértense nunha forma de actuar. E hai outro elemento especialmente preocupante, que é o contexto, do que vostede falou. Falamos dun mandato marcado por situacións humanas extremadamente duras, non hai por que odialas, é unha realidade, falecementos, dor e unha cidade en duelo. E mesmo nese contexto, alguén decide que é o momento de operar políticamente, de sumar, de calcular, de cambiar maiorías. Frialdade, señora Meijide? Frialdade. As conversas existían desde facía moito tempo, saberase co tempo, como a casi todo. Eses tres elementos evidencian que estamos ante unha operación de corrupción política, de corrupción democrática, señor Ameijide, porque están corrompendo a vontade cidadá. Non miro o reloj, ainda me queda un minutiño para acabar. Xa sei que ten prisa, que non lle gusta o que escoita. O que estamos vendo non é unha alternativa política, é unha operación construída sin causa política, sen crise institucional e sen mandato cidadán, señora Meijide. Solo se basea nun elemento, o voto dunha tránsfuga. Única e exclusivamente. Iso ten un responsable político, que neste caso é a persoa de Elena Candia. E convén dicilo alto e claro, non estamos ante alguén que chega agora á política, estamos ante alguén que utiliza as mesmas mañas escuras, oportunidade tras oportunidade. E non falamos de improvisación, falamos de tempo, falamos de cálculo, falamos de ambición. É unha forma moi peculiar de entender a política, onde o fin sempre xustifica os medios. Dende o noso punto de vista, hai límites. Ela traspasouno e vostedes amparárona. Señora Meijide. Falamos, evidentemente, de Elena Candia, falamos do Partido Popular en Lugo, falamos do partido que gañou as eleccións e quedou da maioría absoluta apenas uns centos de votos. Falamos do equipo de goberno, do grupo municipal que ten máis apoio, con moita diferencia, desta cidadanía. Falamos do non saber perder dos perdedores, que é o que lles está pasando a día de hoxe. De quenes, evidentemente, cada vez que hai unhas eleccións tiran da calculadora para ver se consiguen sumar máis cos que gañaron. E esa é a maneira que teñen de respetar ou de interpretar a democracia. E nos respetámola, porque as reglas dos xogos son así. E se consiguen sumar máis que a nós, poden gobernar. E isto é unha realidade, e isto é a democracia. E agora, esa calculadora non lles dá as cifras, e por eso están tan nerviosos. Claro que se respeta a democracia, claro que se respeta a vontade popular, claro que se aplica a legislación, senón non se faría, por suposto. Vostedes están intentando incendiar as rúas e non o están nin conseguindo. Movilizaron autobuses de toda Galicia, de toda a provincia de Lugo, e non foron capaces de facer nin unha mínima resposta ante esta situación, incendiando como están intentando incendiar todo. Nin o 5% das persoas que votaron os seus partidos políticos nesta cidade foron ali a súa convocatoria, porque non os apoia, nin os seus votantes os apoian, nin os seus votantes, señora Porto. Porque saben que hai un cambio de ciclo en Lugo, porque saben que está esgotado este goberno, porque saben que non poden gobernar un equipo de goberno do PSOE e do BNG que non se entenden dende hai anos, que non se falan, porque está parado este Concello.
E porque non poden vir aquí a falar de moralidade, de boas persoas, de decencia, de honestidade. Pero que está o señor Castro ahora repartindo os carnés de honesto, de morais ou de boas persoas. Pero aquí, vostede, agora, eu que dá os carnés de boa persoa. Vostede. En serio. Por favor, un pouco máis de seriedade. Un pouco máis de seriedade. Se vostede é o socio de goberno dunha persona que ofrecía, presuntamente, postos de traballo a cambio de sexo e está dando leccións de algo, vostede. De algo. Si vostedes están aplicando... Señora Meijide, falaba fai un rato de respeto. Perdone, eu estou utilizando as palabras presunta e os medios de comunicación. A mí non estou dicindo absolutamente nada que non cumpra coa realidade do que coñecemos todos os lucenses. E se lles molesta, non pacten con que non teñen que pactar. E fagan unha moción de censura onde a teñen que facer en Monforte. E nos apoiarémola a un candidato do Partido Socialista. Por suposto que sí. Por suposto que sí. Pero aquí vimos con 10 porqués e con 45 para qués. Os 10 motivos de por que hai que facer esta moción de censura. Os 10 motivos de por que non podía seguir o goberno do PSOE-BNG neste municipio, porque era imposible seguir con este bloqueo. Estes 10 motivos e estes 45 razóns e os 45 argumentos do que vamos a facer neste ano. Evidentemente, respetando a democracia e, sobre todo, gobernando para todos. O que non son capaces ou non foron capaces de facer vostedes Señora casi en 3 Meijide, décadas. finalice. Señor Castro, ten a palabra. Grazas, señora presidenta. Solo lle vou dedicar un segundiño, señora Meijide. Para falar dos votantes do BNG, lávese a boca. Lávese a boca que vostede non representa, non sei a quen, pero claramente non representa os votantes do BNG desta cidade. Así que lávese a boca para falar dos votantes do BNG e para falar de democracia que acaba de participar nunha... Eu xa sei que entenden a democracia con non deixar falar e que non a entenden. Vostede mesmo dixo que a respetaban porque eran as normas do xogo. Non, son as maiorías. Son as maiorías. E o Partido Popular non a ten. Non a ten. Polo tanto, moléstalle moito que eu fale de moralidade, de ética e de ser boa ou mala persoa. Eu sinto moito que a mí me ensinaran eso. E o que estou moi contento é de militar nun partido, nas antípodas do Partido Popular, que non pon eso de primeiro. Mais alá de calquera ideoloxía. A min enseñaronme que había que ser boa persoa e que aproveitaron a desgracia e que unha persoa non ten moralidade e se vende é unha cousa que está mal. En política, no traballo, na familia ou cos compañeiros e amigos. E esa é a realidade, e é a reflexión que hai que facer aquí. A señora Candia non ten moralidade. Dalle igual calquer método para chegar ao poder. Fixo antes nesta casa e agora pois rizou xa os rizos. Eu xa dicía que non esperaba nada da señora Candia, pero foi capaz de retorcer aínda máis a moralidade. Porque eso moléstalles e eu non reparto carné de nada. Oiga, cada un ten a moralidade que queira e se para vostedes é moral eso, pois vostedes con el. Pero pregúntenlle a xente, que sinte a xente con eso? Se é que non ter nin a máis mínima empatía. E aínda tuvo a cara de dicir que non intervén o alcalde de Lugo. Mire, é que eu estou nesta posición, non é que sería tan duro como estou sendo. Seguramente serían declaracións que non se poden facer neste pleno. E o único que lle podo transmitir a Miguel é todo o meu apoio, porque ten que estar pasando moi mal. Moi mal. E o que lles decía, a señora Candia, vostede, o Partido Popular e todos os que firmaron esa moción quedan marcados ca súa indignidade. E o pobo de Lugo non o vai olvidar, porque eu coñezo a xente de Lugo e desta provincia e son boas persoas, case todas. E non están de acordo de que en política valga todo a calquer prezo e sin respetar nin a máis mínima moralidade. Polo tanto, agachen a cabeza e avergóncense, que é o futuro que lles espera, porque é o futuro que pasaron outros moitos trásfugas. E esa é a realidade. Señora García Porto, turno de peche. A democracia é a mesma para todos, señora Meijide. A mesma que se utiliza aquí nun pacto de maiorías é a que utilizan vostedes para pactar con Vox noutros gobernos. A mesma, non hai diferencia, señora Meijide. Vostede comenzaba este pleno dicíndome que se eu votaba en falta algo así como que tempos pretéritos, non? Eu creo que vostedes sí votan en falta tempos pretéritos, señora Meijide, moi pretéritos, señor Meijide.
Mire, isto non é política, este é o oportunismo de Elena Candia, esta non é legitimidade democrática, son os intereses do Partido Popular, faille gracia a min ninguna, e non todo vale para gobernar, porque non sempre o fin xustifica os medios. Só temos ante nós unha mostra clara de ambición, cálculo e falta de límites. Pero a cidadanía xa falou, señora Meijide, e o poder pode non conseguir así. Non o vou a discutir. Agora ben, a legitimidade non a van ter nunca. Señora Meijide, non estamos ante unha nova maioría. Estamos ante unha suma artificial que utiliza o transfugismo para conseguila. Fala vostede de cambio de ciclo e de calculadora. O mellor é que ese cambio de ciclo que democráticamente se podería conseguir dentro dun ano, con esa calculadora da que fala non lles daba. Entón tiveron que utilizar a máis rastrera das fórmulas para intentar chegar ao poder. Procedemos á votación desta moción. Quedeime sin batería na tablet e non vexo ben as pantallas, pero entendo que 13 a favor e 12 en contra, se todo foi ben, non? Ben, queda aprobada esta moción de urxencia e paso a palabra ao señor secretario para o punto 10 e 11, que son as dación de conta. Sí, o punto número 10, dación de conta do informe resumen anual sobre o control interno correspondente ao 2025. O punto número 11, dación de conta do acordo da Xunta de Goberno de data 30 de xaneiro de 2025 relativa á modificación ou sustitución de investimentos incluídos no Plan de Diputación 2025 dos concellos da Fonsagrada e Baleira. E o asunto número 12 é dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de marzo de 2026. O asunto número 13 non hai comunicacións da Presidencia. Ben, pasamos ás preguntas. A primeira pregunta vai a facela o señor Corujo. Gracias, presidenta. Moi bo día a todas e todos. Procedo entonces a formular a pregunta. Na Xunta de Goberno celebrado o 26 de xullo de 24 acordouse aceptar unha subvención do Ministerio de Política Territorial e Memoria Democrática por un importe de 1.260.000 euros. Esta axuda, enmarcada no Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, estaba destinada á transformación digital e modernización dos sistemas de xestión do padrón municipal dos concellos da provincia de Lugo. E enmarcaríase ou materializaríase no proxecto denominado Xeopadrón. Con posterioridade, o 10 de decembro do 24, asinouse un convenio entre a Diputación de Lugo e todos os concellos da provincia. O que se pretende co proxecto Xeopadrón é levar a cabo a actuación 1 das axudas da orden TER 1235/2023 e, en resumen, son implementar unha base de datos de viviendas xeorreferenciadas, depurar a información padroal que ten o INE de cada concello no ano 2021. Dado que xa ten rematado o prazo de execución deste proxecto, que era o 31 de marzo, dado que se teñen detectado numerosos erros derivados destes traballos, non só nos datos de xeorreferenciación das vivendas, senón incluso no número de habitantes inscritos no padrón municipal, e dado unha importante falta de información aos concellos ao respecto, este grupo formula a seguinte pregunta. Que medidas ten previsto desenvolver o Goberno provincial para cumplir co fin sinalado nos convenios asinados cos concellos da provincia e así acadar a correcta implantación do proxecto Geopadrón? Gracias. Ben, doulle a palabra ao señor Rivera para responder. Sí, moitas gracias, señora presidenta. Pois, señor Corujo, agradezolle a pregunta, así aproveito para aclarar unha cousa desas que dixo a señora Meijide, e para que despois, dende a humildade, non se ofenda, porque cando non lle levan a razón e o debaten con datos e se comproba que está mentindo, pois despois non lle gusta, dixo vostedes que nos usamos a moción de censura para desbancar o goberno de Adolfo Suárez e que entrara Felipe González. Ese é o seu nivel. Nos fixemos unha moción de censura no ano 1980, pero o señor Felipe González chegou ao goberno deste país cunha maioría absolutísima. Porque quede claro. Segundo, tamén lle agradezco ao señor Corujo esta pregunta porque me dá a oportunidade de facer dúas cousas máis. A primeira, explicarlle como vai o proxecto de Geopadrón, que vai moi ben, vai indo, a cousa está bastante ben, e despois a segunda, tamén facerlle un favor persoal ao señor Meijide, que é explicarlle en público que debería ter contrastado o que di na moción ou se na pregunta cando a asina. Porque, unha vez máis, podo demostrarlle con papéis que está aquí,
que o plazo de finalización o que fai referencia deste programa de Geopadrón foi ampliado ata o 30 de abril do ano 2026 e non ata o 31 de marzo como afirma e firma ca súa asignatura nese documento. Así que, señor Corujo, cando lle toquen o reparto das preguntas, asegúrese ben que o seu voceiro fai ben o seu traballo, porque xa está preguntando de unha maneira falseada. Ademais, lle digo que estou bastante orgulloso do equipo técnico que teño por detrás, que gracias á petición de ampliación da Deputación de Lugo, gracias á petición de ampliación para mellorar a calidade desos datos antes de entregalo, outras diputacións poderon disfrutar tamén dun plazo adicional para poder acabar este proxecto en tempo e forma. Como ben sabe, o proxecto Xeopadrón, ou deberían de saber, é un proxecto que se basea fundamentalmente na algunha mellora nos asentos de padrón, en base a unhas cuestións legais. É certo que o INE nos pide unhas aclaracións chegado o momento, pero, insisto, en tempo e forma, e nós contestamos en tempo e forma, ata o punto de prácticamente o 100% está feito eso. Non obstante, se volveran a facer ben o seu traballo, o seu voceiro fixera ben o seu traballo, e non se quedara no superficial, sabería, eu que, bueno, pois, pa sorte ou por desgracia, ainda que segundo el se me está acabando o tema, tiven a oportunidade de levar cuestións de xestión, de acordo cos técnicos, xa establecemos unha cláusula de salvagarda, durante o cal a empresa que nos xestiona, que, por certo, é a mesma empresa que xestiona todas as diputacións e todos os concellos de toda España, reservarnos o dereito a levar un ano de garantía de soporte técnico para que todas aquelas actualizacións que nos pida o Instituto Nacional de Estatística sean correctamente actualizadas. Así que eu creo que aquí non hai tema, creo que tocan de oído. Agradezco a pregunta porque permite explicar un proxecto que subvenciona na súa totalidade o Goberno do Estado e lamento non poder estar falando de algún proxecto que subvencione na súa totalidade a Xunta de Galicia, nesta casa. Moitas gracias. Quere repreguntar, señor Corujo? Sí, o motivo desta pregunta foi por non ter nos concellos, si me pode creer que consultei a un montón de alcaldes e a un montón de concellos, non ter esa información. Nos temos correos electrónicos nos que se dice que o prazo en principio remata o 31 de marzo, que se solicitaron prórrogas, pero que hasta o momento non estaban concedidas. Que eu saiba, non temos actualización desa información. O que sí temos é a constancia de que os datos de xeorreferenciación están mal nun porcentaje moi elevado e xenerounos a un montón de ayuntamentos, eu diría que a práctica totalidade da provincia, a dúbida ou a inquedanza de que vai a pasar con esos datos que a día de hoxe se atopan non ben feitos. Pois é unha pena que mo podía haber preguntado, eu hubiera explicado, non facía falta tanta retórica, é moi sinxelo, é dicir, o obxectivo deste proxecto inicialmente era crear un padrón online, un padrón unificado, porque todos os concellos teñen un padrón moitas veces diferencial en canto a súa aplicación, e hai unha previsión de que entre este padrón online no 2030. Daqui ao 2030, cantos deixaremos de estar aquí, cantos seguiremos, cantas cousas pasarán, señor Corujo. Non se preocupe, eu creo que, ao mellor, non sei no seu caso, pero nos pedíamos nomear un interlocutor cando fora no Impulsatic nos concellos, se falará con eles, non sei se vostede se fala con ese interlocutor ou non, pero, bueno, toda a información que necesiten, evidentemente, súa, e a teñen a súa disposición, se a queren, non a queren, o fago que queiran. Agora, eu se queren retorcer isto hasta o extremo, pois fágano. Eu non teño problemas en darlle as explicacións pertinentes. En canto á xestión de financiación europea, creo que somos un exemplo e creo que se queren buscarnos as cosquillas deberían afinar un pouquiño máis, sinceramente. Moitas gracias. Ben, a segunda pregunta vai a facela o señor Salgueiro. Moitas gracias. A Diputación de Lugo iniciaba no ano 2002 un procedimento para
levar a executar as obras de acceso ao polígono industrial de Cuíña en Cervo dende a Nacional 642. Un proxecto financiado pola propia institución provincial que permitía dotar a esta área empresarial que é fundamental para o desenvolvemento dun municipio dun acceso máis rápido e directo dende a principal estrada da Mariña. Unha vez contratada a obra, para que esta actuación xa contaba cos permisos necesarios, o goberno do PSOE e BNG resolveron o contrato no ano 2008, coas obras sin rematar e dende entón o proxecto está totalmente paralizado. A vista do exposto, este grupo formula a seguinte pregunta. Logo de ter tramitado o expediente de expropiación dende a Administración Provincial, a Diputación Provincial de Lugo dispón a día de hoxe dos terreos necesarios para completar o proxecto de acceso ao polígono industrial de Cuíña en Cervo dende a Nacional 642. Señora García Porto. Voulle dar resposta con un documento que seguramente vostede xa conoce, que é o último informe, polo menos que a mí me consta, por parte do Servizo de Vías e Obras, que di o seguinte. A Deputación de Lugo conta cunha rede de estradas que ronda os 4.200 km de longitude. Dentro do catálogo de estradas da Deputación Provincial de Lugo non se atopa o acceso ao polígono industrial de Cuíña no concello de Cervo. O polígono industrial de Cuíña vertébrase en torno á vía provincial LUP 1510, San Cibrao a Marosa Burela, que supón o acceso a dito polígono industrial. Analizada a documentación existente no arquivo do Servizo de Vías e Obras, atopouse un proxecto pertencente ao Plan Operativo Local do ano 2004, con número 380, titulado Acceso ao polígono industrial de Cervo, afirmado terminación da esplanada, obras de fábrica, de data xuño de 2004. No proxecto está incluído un acordo da Xunta de Goberno da Deputación de Lugo de data 18 de xullo do 2008, no que se acordou a resolución do contrato celebrado 21 de outubro de 2024 para executar os traballos, pola demora da disponibilidade dos terreos imputable á Deputación. Analizado o documento memoria do proxecto, indícase que o obxecto é terminar as obras de acceso ao Parque Empresarial de Cuíña Cervo iniciadas no ano anterior, 2003, con cargo á financiación do POL 2002, que á vista da información obtida do proxecto realizouse visita ao Arquivo Central da Deputación para obter información do anterior proxecto, que se atopou o proxecto do Plan Operativo Local do ano 2002, acceso ao Parque Empresarial, indica 2 puntos kilométricos en Cervo, con número 244, redactado pola entidade Xestur Lugo, executado pola Deputación Provincial, que no expediente do proxecto do ano 2022 atópase escrito de Xestur Lugo, no que se contesta un escrito da Deputación no que se indica que Xestur aportará o proxecto técnico da obra que financiará a Deputación e Xestur financiará e contratará a capa superior do firme. Xestur, a capa superior do firme. O proxecto financiado pola Deputación está executado non contando con esa capa de firme, que en ningún dos expedientes dos proxectos anteriores, POL 2002 e POL 2004, se atopa documento que obriga a Deputación, ben sexa convenio, acordo, etc., á execución do vial de acceso ao Parque Empresarial, que despois de contactar con Xestur Lugo non existe compromiso por parte desa Administración máis alá dunha carta, e que, independientemente da colaboración que no seu día puido prestar a Deputación para o desenrolo dos proxectos, a execución de dito vial debería ser asumida polo propio Concello ou a Administración Autonómica Xunta de Galicia, o que se informou dende o Servizo de Vías e Obras aos efectos oportunos o 9 de outubro do 2025. Por iso digo que seguramente vostede xa é coñecedor deste informe, se non pide o que lle emitirá unha copia. Moitas gracias. Quere repreguntar? Sí, repito a pregunta, porque a pregunta non foi contestada. Foi moi ben, unha amplia reseña do que foi o proxecto, a comunicación, conozco a comunicación do desistimento dese proxecto desta carretera, pero a pregunta simplemente se refire ao expediente de expropiación dos terreos necesarios para executar o vial. De feito, volvo a repetir, por si non se entendeu ben. Logo de ter tramitado o expediente de expropiación desde a Administración Provincial, a Diputación Provincial de Lugo dispón a día de hoxe dos terreos necesarios para completar o proxecto de acceso ao polígono
industrial de Coiña, Cervo, de Denda Nacional 642. Por que digo isto? Porque é importante, porque se están os terrenos expropiados, incluso o Concello ou dende outra administración se podería solicitar a cesión ao Concello para poder executala de outra forma se a Diputación non está disposta ou renunciou ao proxecto. Señora García Porto. Sí. Independentemente da colaboración que no seu día puido prestar a Deputación para o desenrolo dos proxectos, a execución do dito vial debería ser asumida polo propio Concello ou a Administración Autonómica, coma Xunta de Galicia. Contesto así porque vostede realmente o que quere é facer unha doble volta e implicar a Diputación na execución dese vial. Polo tanto, sobranlle recursos a través da súa alcaldía, porque además teñen a suerte de ter unha presidenta que os está atendendo maravillosamente, de presentar aquelas cuestións que vostede desexe. Dende a Deputación de Lugo, que o que vostede quere é entalala, enténdame ben, para que se fagan esas obras, xa lle contestei con este último párrafo do informe técnico. Moitas gracias. Ben, procedemos aos rogos. Señor Mejide. Curiosa resposta. O sea que non respondeu a nada do que lles preguntou, pero bueno. O antigo bar Mirador, coñecido por todos os lucenses, estaba moi pretiño, precisamente onde foron hai uns días a presidenta e o alcalde de Lugo a anunciar que se iba a facer unha pavimentación, por certo, moi necesaria. E apenas a uns metros está este inmoble que é titularidade da Diputación Provincial. Leva uns cantos anos así. Evidentemente non é culpa desta presidenta, isto xa ven de anos, pero probablemente é un momento idóneo para valorar polo menos que isto sexa mínimamente seguro. Cristais rotos, todo aberto, un verdadeiro risco, os almacéns todos tamén abertos. Isto non é nin a imaxe que debe ter unha cidade ou un municipio como este, nin a imaxe que debe dar unha propiedade da Diputación, nin ten as mínimas condicións de seguridade que se exixen a calquera particular, moito máis a Diputación Provincial. Por tanto, o primeiro, garantir a imaxe. E o segundo, pois era un sitio que realmente funcionaba ben e que realmente era un dos sitios de encontro dos veciños da cidade ou do municipio de Lugo. Sería bo que a Deputación Provincial se plantexase recuperar os espacios que deixaron irse ou deixaron morrer durante estes anos de herencia. Por tanto, pedimos esa preocupación por este lugar emblemático de Lugo. Segundo rogo é para o señor Fernández. Moitas gracias, presidenta. A Rede de Estradas Provinciais, dependente da Deputación de Lugo, creada en gran parte por iniciativa de gobernos do Partido Popular, permiten a mobilidade diaria dos lucenses entre os distintos concellos da provincia. O mal estado de conservación de moitas vías por falta de conservación é fonte de constantes queixas por parte dos veciños e usuarios, debido ao firme defeito, sucesións de fochancas, ausencia de elementos de protección, falta de señalización vertical e horizontal ou deterioro de estruturas con graves riscos para a seguridade. O Grupo Provincial Popular, en permanente contacto cos veciños e veciñas e os seus representantes municipais, ten reclamado en numerosas ocasións o seu arranxo, conservación e mellora. Recentemente tamén advertíamos da necesidade de realizar labores de poda das árbores nas marxes das estradas para evitar golpes nos vehículos ou a posible caída de ramas na calzada. En plena primavera e con vistas ao próximo verán, urxe iniciar a programación dos traballos de roza e desbroce das marxes das vías provinciais para garantir a visibilidade e a seguridade dos usuarios nunha época con maior número de desplazamentos, especialmente en zonas turísticas, e ofrecer unha boa imaxe da provincia aos nosos visitantes. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno Provincial que a Deputación de Lugo leve a cabo as xestións oportunas para iniciar canto antes os traballos de roza e desbroce das marxes das estradas provinciais para garantir a seguridade dos usuarios e evitar atrasos como en anteriores anualidades. Moitas gracias. Moitas gracias. A pesar de que os rogos non teñen por que contestarse, nada, agradezo aos compañeiros do Partido Popular unha vez máis porque os rogos que traen sempre os temos iniciados. Ese quiosco xa ten o expediente iniciado, podeno comprobar, e vai a ser a primeira vez que fagamos os roces dúas veces. Sabemos todos e todas que se os facemos a partir de maio imos a ter que reforzar e volver salí a finales do verán, pero xa temos todo listo para empezar en maio por primeira vez, xa que solamente se facía unha vez
Así que os rogos xa están feitos antes de que cheguen a esta sesión plenaria e nada máis. Moitísimas gracias por este pleno do día de hoxe.